Moi boas tardes a todos e a todas. Antes de iniciar este pleno ordinario do mes de setembro, de acordo coa proposta dos voceiros, imos gardar un minuto de silencio polo que está acontecendo en Palestina, que será tratado especificamente no punto 14 do pleno. Punto primeiro, aprobación se procede do borrador da acta da sesión do 24 de abril de 2025. Punto seguinte, señor secretario. Punto 2. Dar conta das resolucións dictadas pola Alcaldía e os seus delegados do ano 2025, enumeradas do 2531 ao 3067. Punto seguinte. Punto 3. Proposta de aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito. Ten a palabra para a presentación da proposta a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, e boas tardes a todas e a todos. Benvidos ao pleno ordinario de setembro. Saúdos aos veciños e veciñas que nos acompañan coa súa presenza e saúdos tamén aos que nos escoitan e nos acompañan na distancia. Un saúdo especial e máis ben unha aperta cariñosa pois a Nerea, concelleira de Ferrol en Común, que hoxe non pode estar aquí presencialmente, pero que seguro se reincorporará moi pronto. Neste punto traemos unha factura do ano 2024 que, por ser de exercicios anteriores, ten que vir a aprobarse ao pleno. O importe é de 6.528,37 euros e a descripción da factura é elaboración de informe técnico de valoración de ofertas para o procedemento de contratación. Xa levamos a Comisión de Contas correspondente hai un par de semanas e xa anticipamos o noso voto favorable. Hoxe temos un pleno de moitos puntos con asuntos moi importantes, polo que non lles vou facer perder tempo con esta factura. Aprobaremos o recoñecemento extrajudicial e seguiremos cos asuntos do día a tratar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Fernández Beceiro. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, sumámonos ao saúdo a Nerea Porriños, desexando unha pronta recuperación. Bueno, señora Sanjurjo, parece que vostede presenta a factura e xa nos di, non interveñades, que este é un pleno moi longo, vai haber temas moi importantes, pero dá a casualidade que neste punto pois sí que queremos intervir, non? Más que nada chamar a atención en algo que se nos achacaba e se nos atacaba no goberno anterior, que eran a cantidade de reparos, non? Do goberno anterior. Revisando os decretos de alcaldía, pois vemos que pleno tras pleno pois hai un número elevado de reparos. Neste pleno, concretamente, 300.000 euros. Co cal, bueno, vostedes que decían que viñan aquí a arrasar e a arranxar todos os problemas, pois parece que este
lles está costando un pouco, sobre todo tendo en conta que levamos 2 anos e medio de casi de goberno e seguimos pois tendo moitos reparos, por exemplo, en temas de seguridade ou en temas de mantemento, en temas de suministros ou en temas de publicidade ou en área de cultura, non? Por decir algúns. Chámanos especialmente a atención pois o incumprimento da base 36 bis, que é gastar sen crédito disponible, que non o entendemos máis cando vostedes aproban orzamentos todos os anos. Salvo que sexa unha cousa urxente ou sobrevida, non entendemos que se gaste sen comprobar se hai crédito disponible. Bueno, vostedes además teñen unhas circunstancias agravantes a este número de reparos, que vostedes teñen unha maioría absoluta, teñen 11 asesores, teñen orzamentos aprobados todos os anos, e ainda así continúan cos mesmos problemas. Non hai moitos servicios sin contrato que siguen sin contrato 2 anos e medio despois de que vostedes chegaran á alcaldía. Polo tanto, bueno, pode contestarme botándolle a culpa ao goberno anterior ou dicindo que vostedes teñen menos reparos que nós, que son as cousas que nos suele decir, pero aquí só hai un responsable que despois de 2 anos e medio pois xa non ten disculpas para botar a culpa a outros, que é o goberno do Partido Popular, o goberno de Ribarela. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Señora Sanjurjo. Sí, gracias, señor alcalde. Non tiña pensado intervir neste punto, como dixen, e, bueno, pouco hai que decirlle ao que dixo o señor Fernández Beceiro. Moitas grazas. Pues moitas grazas. Votamos, entón, se lles parece. Votos a favor. En contra. Abstencións. Ben, a proposta queda aprobada por 13 votos a favor e 11 abstencións. Seguinte punto. Punto 4. Proposta de aprobación das contas anuais de Mafesa do exercicio 2024 e acordos complementarios. Para a presentación da proposta, ten novamente a palabra a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Benvidos, señor Suárez e señor Mato, anteriores alcaldes de Ferrol. E benvido, señor Rivas, socio e cómplice deles os últimos 8 anos. Como xa este alcalde lle dixo moitas veces neste pleno a famosa frase de Abraham Lincoln: podes engañar a todo el mundo algún tempo. Puedes engañar a algunos todo el tiempo, pero no puedes engañar a todo el mundo todo el tiempo. E vostedes tres xa non engañan a ninguén. 8 anos de excusas, 8 anos de parálisis e 8 anos sin xestión económica nin política, sin xestión. Agora poderán decir no seu turno o que queiran, porque, repito, tiveron 8 anos e nada fixeron. Así que agora poden aforrarse o seu vitimismo, porque xa non engañan a nadie. Estamos aquí hoxe para rescatar a empresa que se encarga dun servicio vital como é a auga na nosa cidade. Garantizar que os veciños e veciñas teñan auga potable nas súas casas as 24 horas do día e os 7 días da semana. Dende finais do 2015, Mafesa pasou de ter equilibrio orzamentario a acumular pérdidas millonarias. Empezou a acumular pérdidas e a bola foi facéndose máis grande e máis grande, ata que chegamos a acumular máis de 8 millóns de euros en pérdidas. Cando chegamos a este goberno o advertimos. Recén chegados fixemos un informe detallado, un informe de diagnóstico de como atopamos as contas e os servizos no concello. Estaban as contas de Mafesa sin aprobar desde o ano 2016. 8 anos sin aprobar as contas e 8 anos sin tomar as medidas correctoras necesarias para frenar la sangría de millones
en que se estaba desangrando a empresa. 8 anos, 8 millóns, fíxense vostedes que triste coincidencia. Por si estes 8 millóns de pérdidas acumuladas foran pouco, atopamos que Mafesa debía casi 6 millóns de euros de facturas da luz. A dúas empresas eléctricas, 6 millóns de euros en facturas de la luz. Señoras, señores, porque Mafesa non podía nin pagar a luz. 8 millóns en pérdidas acumuladas e 6 millóns de deudas de la luz. Non sei se se dan vostedes conta do tamaño dos agujeros que deixaron. En ningunha medida un cero en contas, un moi deficiente en xestión. Miren, chegados a este punto, solo hai 5 soluciones posibles. Unha, dar unha subvención a fondo perdido. Esta era a que decía o señor Mato, que decía de facer, pero non fixo, por algo será, o mellor é que non se podía. 2, perdonar o canon, sin contrapartida ningunha. Aí che vai, regalado tamén. Opción 3, dar un préstamo a unha empresa sen garantías de devolución. Opción 4, capitalizar a deuda do canon con todas as garantías, pasando o Concello a ser socio do 93% do capital de Mafesa. Unha empresa xa saneada, posto que xa cumplimos coa obligación de actualizar as tarifas. E a opción 5, disolver a sociedade e liquidar. Como o señor Mato e o señor Rivas non acudiron, ningún dos dous, á Comisión Extraordinaria de Contas que convoquei eu mesma, co mesmo fin explicar e debatir pois a decisión máis importante na historia de Mafesa, non, que é salvala ou deixala morrer. Como non acudiron, como digo, pois aquí sí que non lles quedou máis remedio que vir, hoxe, ao pleno, entonces, bueno, pois debatamos aquí. Eu humildemente lles aviso destas 5 opcións, lles recomendaría, lles aconsello que non escollan a quinta, disolver a sociedade, pois é unha sociedade mercantil que surxe da formalización dun contrato administrativo e por ello cada parte ten unha obligación coa outra parte. E hai 2 de vostedes que incumpliron esas obligacións, con que de liquidarse pois sería inevitable pagar unha jugosa indemnización a la parte privada. Como tamén inevitable sería que este Concello lles exigise ese importe a ditas persoas físicas como causantes do estropicio. Xa para rematar, este goberno escolle rescatar a Mafesa e salvar o servizo de augas. Xa restauramos o equilibrio presupuestario e agora restauraremos o equilibrio patrimonial. Pasaremos do 51% actual ao 93% da empresa, mentres que o socio privado reducirá a súa participación do 49% ao 7%. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, como non pode ser de outra maneira, mandar dende aquí a Nerea unha garimosa aperta, unha pronta recuperación e o halla que estea con nós o antes posible, xa que creo que a súa labor de conciliación neste pleno é fundamental. Entrando en materia, señora Sanjurjo, eu creo que comenzar un punto insultando a oposición indiscriminadamente é erróneo. Creo que vostede, unha vez máis, erra no que é a confrontación política, utilizando argumentos personalistas no inicio da súa intervención e no final, incluso amenazando o patrimonio persoal de 2 persoas deste pleno, non sei a quen se refire, se a vostede ou ao alcalde ou a quen, para abonar as perdas de Mafesa. Creo que o primeiro de todo é respetar non tanto os membros da oposición como as persoas que garanten que o servizo da auga, abastecemento
e saneamento sea prestado cada día. Eses son os traballadores e traballadoras de Mafesa. Vostede fala de números, de arquitectura financiera, do que lle van perdoar a empresa privada, etcétera, etcétera, pero nós xa na Xunta de Voceiros instámoslle a dialogar co Comité de Mafesa e vostedes fixeron caso omiso. De feito, o que lle digo é que teñen que dar grazas por cobrar unha nómina polo traballo que desenvolven. Creo que é unha vergoña por a súa banda. Creo que deberán ter un pouco de sensibilidade coas persoas que prestan un servizo esencial ao Concello de Ferrol e que eso non se está a cumprir. Por lo tanto, creemos que o que traen hoxe aquí únicamente é o saneamento dunhas contas dunha empresa privada que a cambio da condonación dunha débeda do canon de Mafesa o que están a recibir é únicamente un accionariado do 93% que non significa nada. Significa que a empresa privada vai seguir gestionando personal, vai seguir gestionando a dirección da empresa e vai seguir decidindo que e como se fai dentro do Servizo Público de Aguas de Ferrol. Por lo tanto, nós, dende logo, non podemos apoiar esta proposta. E o único culpable desta situación non é o señor Mato, o señor Suárez, o señor Rei Varela, senón que é a parte privada a que vostedes están colaborando e cooperando a condonar unha situación que eles mesmos provocaron. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, saudar a señora Riños e que desde o Bloque Nacionalista Galego agardamos que teña unha boa e pronta recuperación e que pronto volva a estar aquí. Candanos, en segundo lugar, e falando do punto de orde do día no que vostedes traen a este pleno, o primeiro que quixera decir é que creo que este tema é demasiado importante como para que teñamos que escoitar unha vez máis as bravuconadas da señora Sanjurjo desde que se iniciou este mandato. Porque eu non sei se sabe do que está falando. É probable que non, e que non saiba nin o que está aprobando, porque mesmo no anterior mandato, entre trimestre e trimestre, entre período medio de pago e período medio de pago, que basicamente era o que se dedicaba cando viña este pleno municipal, foi ela a que permitiu que este Concello pagase a Coaes sobre custe, sobre a xestión dunha infraestructura sobre a cal non tiña nin contrato e esta administración local non fixo ningún tipo de fiscalización ni de control. Foi ela mesma, xunto aos seus compañeros e compañeiras do Partido Popular, as que permitiron que o Concello de Ferrol siga a boarlle a taxa aos veciños e veciñas de Narón, porque unha infraestructura que de titularidade da administración autonómica seguimos xestionando grazas a que vostedes prorrogan durante o mandato anterior e durante este mandato ese especie de falso convenio que o Partido Popular e o señor Rei Varela decidiu aprobar no 2014, que é a causa pola cal estamos na situación na que estamos. Porque, mire, o señor Mato e o señor Suárez puderon ter feito ou non feito moitas cousas durante o seu mandato e seguramente se alguén lles comentou ese tipo de cuestións foi o Bloque Nacionalista Galego, pero non estamos falando deso neste momento porque a responsabilidade a día de hoxe non é deles e non é só que non estemos falando diso, é que o pai da criatura está sentado diante de todos e de todas nós e é o señor Rei Varela, un señor que decidiu facerse cargo da infraestructura como a depuradora que non podía entrar a funcionar e que todos e todas nós tivemos que pagar os costes de reparación, un señor que asumiu un convenio coa empresa Coaes de titularidade estatal e que supuxo un 10%, que dixo que íbamos a pagar un 10% desas obras e acabamos pagando un 25%, un señor que asinou un convenio para xestionar todo iso e que sobre a cal a día de hoxe non temos nin contrato e que afirmou un protocolo de execución concertada coa empresa de Mafesa para desenvolver investimentos no rural que aínda hoxe estamos agardando. Por tanto, se hai alguén responsable de chegar até aquí é o Partido Popular e é o actual alcalde desta cidade no seu mandato 2011-2014.
2015, que non contento con todo iso, decidiu aprobar unha taxa de depuración cun sobrecostes elevadísimos e que desde o Bloque Nacionalista Galego sempre advertimos de que sería insostible medioambientalmente e insostible económicamente, que lle perdoou os investimentos a esa empresa, a parte privada desa empresa, para desenvolver o saneamento na zona rural, que actuou como testaferro desa empresa para cobrarlle a concellos veciños como o Concello de Narón, facendo que os veciños e veciñas se fixeran cargo de todos eses custes, que lle cubriu as costas a Augas de Galiza e a Xunta de Galiza por entregarnos unha depuradora que non podía entrar a funcionar, porque neste mandato, no momento actual, decidiu como medida, e que nos dixo que isto iba a ser a solución de todo, que subirlle as taxas aos veciños e veciñas tanto da auga como do saneamento, e que agora, hoxe, o que pretende é pagarlle unha gratificación á empresa privada pola súa grande xestión. Porque vostedes o que veñen a facer hoxe aquí, primeiro, é unha reducción dese capital social que ten esta empresa, que, certo, está en proceso de disolución, e dos 6 millóns que ten no momento actual pretenden destinar os 3,63 millóns de euros que supostamente ten de perdas a esta empresa a cubrir estas perdas. Pero non contestos con iso, a 5 anos de que remate a concesión que hai para a xestión do ciclo da auga no Concello de Ferrol, a 5 anos de que a parte privada teña que sair desta cidade e abandonar a xestión absoluta, nefasta xestión que fixo sobre esta empresa, non contentos con iso, despois de pagarlle e de cubrir as perdas a través das taxas que nos suben a todos e a todas nós, a través dunha reducción do capital social, deciden pagarlle máis de 5 millóns de euros a esa empresa pola participación que ten no momento actual nesa empresa mixta de xestión privada. Máis de 5 millóns de euros sin exixirlle responsabilidades de ningún tipo, sin pedirlle ningún tipo de responsabilidade á Xunta de Galiza por facer o que ten feito, sin valorar que é o custe desa participación previa á amortización desas débedas. Deciden facer todo isto para pechar o círculo dunhas decisións nefastas que supuxeron unha hipoteca para os veciños e veciñas desta cidade e que volven a demostrar que o Partido Popular sempre está do mesmo lado. Do lado das grandes empresas, do lado das grandes concesionarias e cubríndolle as costas aos que levaron a unha situación límite a unha empresa que debería ser pública hai moitísimo tempo. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e todas. Bueno, non vou a perder ningún segundo, señora Sanjurjo, en calificar as súas palabras. A verdade é que é lamentable que, sendo despois de 2 anos e medio concelleira da área, non teña nin a máis remota idea do que ten pasado en relación con Emafesa nestes últimos anos. E a verdade, eu teño que decir, vostede non é Abraham Lincoln, Disculpe que yo diga, máis ben está bastante lonxe, a mí me semella máis, tal vez, a un tal Tellado que anda polo Congreso dos Diputados. Lamento o papel que lle tocou. Mire, si hai que buscar culpables, que eu non o creo, que vostede fale, ou se non pregunte ao señor alcalde, de que non se aprobaron as contas durante 8 anos, colla vostede a hemeroteca, señora Sanjurjo. Con toda a cara do mundo e a desvergonza que os caracteriza, despois de ter votado durante 8 anos en contra das contas de Emafesa, chegaron aquí a este pleno e, sen despeinarse, votaron as mismas contas que tiñan votado durante 8 anos. Efectivamente, se se trata de buscar culpables, eu lembro, cando se asinou o último plan económico financiero en relación con Emafesa no ano 2014, señora Sanjurjo. Sabe quen gobernaba naquel intre? Lembra vostede a de ríos de tinta que houbo nesta cidade cando se falaba de que sin ningún título xurídico se lle estaba a cobrar unha cuantía estimada ao Concello de Narón e vostedes decían este alcalde que era unha guerra con todos os municipios da contorna. Non, señora Sanjurjo, xa ve como cando se fan os estudos, se fan eses informes con certo rigor, eses estudos dan os valores que eu mesmo decía. E por iso hai unha débeda en Emafesa de moito tempo. Por iso hai unha débeda.
Pero vostede non se despeina, e importa aquí decir o que sexa, e dá igual absolutamente. Vostede ven a falar do seu libro e punto, que cada cal faga o que queira. Polo tanto, señor alcalde, eu coincido nunha cosa, solamente nunha, que dixo a súa voceira. Que este seguramente é un dos problemas máis grandes que leva tendo este Concello en hai moito tempo. E creo que esa resposta debería de ser coherente con ese problema. Xa lle teño dito en varias ocasións que a mí me gustaría que a empresa Mafesa fose unha empresa 100% pública, pero o que máis me interesa é que este Concello non perda unha competencia municipal básica que é a xestión integral do ciclo da auga. E, polo tanto, para hoxe votar en este pleno, non podemos facer un debate aquí como se isto fora pois un debate para pasar por riba. A mí me gustaría saber, señor alcalde, en que condicións, quen vai xestionar a Mafesa daqui nos vindeiros anos. Por que razón, despois de subir o 40% do recibo de media a todos os veciños e veciñas desta cidade, escasamente menos dun ano despois, vostedes deciden pois facer unha aportación á empresa e rescatar, como decía a señora Sanjurjo, agora é Mafesa, cando quedan escasamente 4 anos para que esa empresa pois poda, de algún xeito, ter que cambiar a súa xestión. Eu creo que eso non é traballar polos veciños e veciñas de Ferrol, Eu creo que eso é, señora Sanjurjo, improvisar. Efectivamente, a empresa está en causa de disolución, leva tendo pérdidas durante hai moito tempo. Que van a facer vostedes para que agora non as haxa? Supoño, señora Sanjurjo, que vostede leería quen asinou eses convenios para suministro de auga en alta que todos os meses reciben os municipios da contorna e que non se poden denunciar hasta dentro de algúns anos todavía. Supoño que vostede sabe que Narón leva sin pagar aproximadamente uns 5 millóns de euros debido a que vostedes, sin ningún título xurídico, permitiron que se suministrase a auga Narón en esas condicións. Por tanto, señora Sanjurjo, aquí non se trata de vir, e vostede menos, buscar culpables, Aquí se trata de vir a dar solucións. Eu insisto, non vayan a ter vostedes a tentación que quería, esa é a miña pregunta, non vayan a querer vostedes ter a tentación de agora rescatar a empresa pública Mafesa para, de algún xeito, sanear as contas para despois que a unha competencia municipal como é a potabilización e o saneamento da auga a xestione indirectamente unha empresa privada a través da Xunta de Galiza. Por iso, antes de pronunciarnos neste pleno, eu quero que se comprometa aquí, con todos nós, señor alcalde, a que a xestión da depuración e a potabilización da agua vai a ser pública e a vai levar o Concello de Ferrol. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, señora Sanjurjo. Pois moitas grazas de novo, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, vou ter que traer marionetas ou melóns para que vostede pois o entenda. Que se enterara de algo, tamén lle digo, sería un milagro, porque se tería que enterar por wifi, porque non ven as comisións de contas cando se lle invita, e menos a un tema como este. Terei que volver a ver Barrio Sésamo, xa lle digo, para explicarlle a vostede as contas de Mafesa. E, señor Mato, solo ten vostede razón nunha cousa, que levamos case 2 anos e medio de goberno. E en eses 2 anos e medio de goberno, por primeira vez que eu saiba, é a primeira vez que un concelleiro non acude nin aparece a ningunha comisión informativa das 4 ou 5 que se celebran cada semana. Concelleiro, dixen, señor Montero. O señor alcalde acudía ás comisións no mandato anterior. Vostede non estaba, o mellor por eso fala, sin saber. En fin, ten a cara dura de vir aquí a darnos leccións. En fin, miren, a vista do que acabamos de escoitar, lles vou a contar algunhas das cousas que non levo ben. Non levo ben que se lles cite para falar e explicarlles os detalles para dar solución a unha situación que provocaron vostedes e que non se presenten á Comisión de Contas Extraordinaria. Nin o señor Mato, o anterior alcalde, o que acumulou a maior parte
das pérdidas millonarias que ten agora, nin o señor Rivas, que fala sempre de Mafesa, da igual de que ese tema se trate, da igual de que tema se fale, el sempre evoca a Mafesa. En un momento histórico que se lle cita para tratar o tema da salvación de Mafesa, non aparece. E non levo nada ben escoitar as historias e os engaños que intentan contarlles aos veciños e as veciñas. Os veciños e as veciñas xa non se creen os contos que vostedes lles contan. Nos tocou aprobar as contas deses 8 anos e nos tocou, antes de aprobalas, atendan a isto, antes de aprobalas, tomar as medidas correctoras para equilibrar o servizo, equilibrar ingresos e gastos, equilibralos. Porque se aproban as contas sen equilibrar, sen tomar medidas, iso o único que fai é seguir engordando a bola das pérdidas. En fin, este cambio, o tema, o asunto do que estamos tratando hoxe, este cambio supón transformar débeda en accións, señor Suárez. Nada de condonar. Transformar débeda en accións. Non se trata de regalar deuda con unha subvención gratis, como propuxo o señor Mato, a fondo perdido. Iso era dar dinero gratis. E non se trata de dar dinero gratis a fondo perdido, senón de reforzar o control público de Emafesa, que pasa do 51 ao 93%. Vaya rematando. Xa remato. Resulta que aumentamos o capital público do 51 ao 93, ou seja, aumentamos un 42, e lles parece pouco. Fíxense o absurdo, vostedes non aumentaron nada, ningún 1%. Nos aumentamos un 42 e resulta que lles parece pouco. En fin, agora van ter ocasión de votar e saberemos o que queren facer das 5 opcións que existen, por cal optan. Moitas grazas. Señora Sanjurjo. Señor Suárez. Bueno, por medio de todo, señor Sanjurjo, esa frase non a dixo Abraham Lincoln. Iso ten que revisar as súas notas da historia, das grandes citas da historia da humanidade. Ten que saber que esa frase non foi dita nunca por esa persoa. A veces a inteligencia artificial falla, son cousas do destino. En segundo lugar, é certo que isto é unha operación de arquitectura financiera. É certo que se está a condonar unha deuda, vostede pode disfrazalo de cambiar débeda por accións, pero unha condonación á empresa privada do que tiña que abonar o Concello. E o que é máis certo de todo é que hai case 100 persoas que dependen desta operación. Esos son traballadores e traballadoras, os que vostedes non reciben, non queren escoitar, se movilizan diante do Concello e a vostedes dalle igual. Teñen que dar as gracias por cobrar un salario, eso é o que hai. Creo que o primeiro de todo é garantir que o servizo se siga prestando, eso vai acontecer, e que se siga prestando en unhas condicións dignas. Eso significa non só únicamente que cando abramos a villas haya auga, senón que os traballadores teñan unhas condicións polo menos acordes ao mercado laboral actual, é dicir, que podan negociar un convenio, que saiban con quen o teñen que negociar, e non quede ao albur do que unha persoa a título particular, que é o actual xerente de Mafesa, o señor Alejandro Pisa, decida o que hai que facer ou o que non hai que facer. Sí, 80.000 euros, concretamente. En definitiva, creemos que vostedes están tratando de salvar a cara dunha empresa privada. Aquí non hai inocentes nin culpables, creo que todos temos unha responsabilidade en algún momento determinado do que aconteceu con Emafesa. No ano 2014, hai 11 anos xa, decidiuse cobrar unha taxa de saneamento por un servizo que non se prestaba. Eso tivo unha concatenación de feitos na que todos temos certa responsabilidade, ben non eludir a miña e a do noso goberno, pero creo que comezar as intervencións como foi a señora Sanjurjo atacando de forma indiscriminada a toda a oposición non é forma de solucionar un problema nin para os cidadáns que teñen que pagar un recibo mensualmente nin para os traballadores que prestan o servizo. Por lo tanto, creo que deberían rebaixar o ton da súa intervención, buscar unha solución concreta
a este problema e non pasar de puntillas únicamente salvando a cara da empresa privada. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Bueno, en primer lugar, decir que o Bloque Nacionalista Galego participou desa Comisión de Contas, verdade? O Bloque Nacionalista Galego participou desa Comisión de Contas, verdade? Pois deixe de decir tonterías, deixe de decir bravuconadas e deixe de vir aquí a falsear e a mentir, porque mire, eu entendo que claro, pasarse 4 anos na oposición, durante eses 4 anos dedicarse a falar unha vez cada 3 meses sobre o período medio de pago, claro, eu entendo que eso, bueno, é asumible, non sei se un problema de complexo ou de inferioridade, pero claro, pasar de aí a levar a xestión económica deste Concello é un salto cualitativo. E entendo que para vostede é complexo e é difícil, pero mire, non se preocupe, é cuestión de que vostede colla as actas desde o ano 2014 deste pleno municipal e verá como o Bloque Nacionalista Galego leva desde ese ano, desde ese momento en que vostedes, os señores e señoras do Partido Popular, decidiron facerse cargo desa infraestructura que é a depuradora do Concello de Ferrol, das consecuencias que implicaría para esta cidade. Non fai falta remitirse tan atrás para ser conscientes de que vostede mesma e os que hoxe están sentados en este pleno municipal do lado de esa bancada, as decisións que teñen tomado en este mandato respecto de Mafesa consistiron fundamentalmente en salvarlle as costas á Xunta de Galiza e a parte privada. O primeiro que decidiron facer foi subirlle a taxa aos veciños e veciñas e que supoñía 1,13 millóns de euros máis pola auga e 750.000 euros máis polo saneamento, e nos dixeron que con iso resolvían o problema. Pero antes de todo isto, vostedes decidiron seguir prorrogándolle o convenio que teñen coa Xunta de Galiza para que sigamos abonando a taxa de depuración do Concello de Narón. Nese informe que vostede di, que descoñecemos, di claramente que afirman que o Concello de Ferrol lle debe a Mafesa máis de 1 millón de euros pola depuración do Concello de Narón. E vostedes, ante todo isto, levan máis de 2 anos sin facer nada. Non é que leven máis de 2 anos sin facer nada, é que estamos en esta situación porque vostedes no ano 2014 decidiron facerse cargo desa infraestructura que é da Xunta de Galiza sin tomar ningún tipo de decisión. Levan vostedes durante estes 10 anos sin exixirlle a mínima responsabilidade ao Partido Popular na Xunta de Galiza por entregarnos unha infraestructura que non podía funcionar. Levan vostedes durante estes 10 anos calados e caladas e en silencio diante do escándalo que foi que se nos entregasen unhos interceptores xerais declarados de interese xeral e que se nos cobrase polos sobrecustes derivados de non ter rematadas as obras no seu momento. E levan vostedes en silencio e calados e caladas durante todo este tempo respecto da decisión de Mafesa de facer caso omiso das súas obrigas e desenvolver o saneamento na zona rural. Levan anos calados e en silencio diante de todo isto. E en vez de seguir calados e caladas, que sería o mellor que poderían ter feito durante este mandato, en vez de facer iso, deciden vostedes cubrirlle as costas á empresa despois de pagar a débeda co capital social que aportamos todos e todas a 5 anos da súa finalización do contrato. Máis de 5 millóns de euros que llevan vostedes a pagar a parte privada por nada, por os favores feitos aos veciños e veciñas e que supuxeron unha taxa exorbitada de depuración, un incremento permanente e subvencións constantes e aportacións de diñeiro por parte de todos e de todas nós e a grazas e só a causa das decisións fundamentalmente do Partido Popular e en concreto do alcalde desta cidade no momento actual e no período 2011-2015. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Gracias, señor alcalde. Pois efectivamente, señora Sanjurjo, tal vez vostede debería ter empezado facendo unha lembranza aquelo que dixo, eso sí, o señor Aznar, quen poda facer que faga. Que eso foi exactamente o que vostedes viñeron facendo estes últimos 10 anos para resolver o problema de Mafesa.
E agora, claro, como sempre sucede, agora teñen que tomar medidas. Insisto, señora Sanjurjo, vostede quere que o noso grupo vote favorablemente despois de ter traballado tanto estes últimos anos para sanear esa compañía. Dígame, Emafesa vai a seguir mantendo a depuración e o saneamento nas más municipais ou teñen vostedes a perspectiva de externalizalo e que o faga a Xunta de Galicia? Respósteme a esa pregunta. É sinxelo. Porque dependendo diso, nos defendemos unha empresa pública, 100% pública, municipal e que preste servicio a esta cidade e ao resto de concellos da nosa contorna. A eso non me respostou. E mire, hai que vir a estes plenos, xa llo dixen, especialmente cando un está gobernando preparada. Porque non se pode ter, de verdade, eso é unha falta de respeto para todos nós, señora Sanjurjo. Emafesa atravesou moitas dificultades, entre outras cousas porque non tiña acceso a financiación. Acceso que non tiña precisamente porque vostedes, sistemática e reiteradamente, non aprobaron as contas. Non aprobaron as contas, como xe ten dito, están aí as actas de todos os consellos aos que eu asistín. Vostedes, reiterada e sistemáticamente, non quixeron facer unha fronte común neste concello para que os custos que tiñamos na nosa depuración se lle repercutiran aos concellos veciños. Incluso na propia potabilización da auga. E claro, inda por riba, eu tiven que escoitar aquí que claro, había que falar. Dígame, que consecuencias tivo ter 2 anos case parado a reclamación xudicial? Donde estamos hoxe? Nesa mesma reclamación xudicial que vai a ter unha contestación e que leva metendo nun pozo a propia empresa pública Emafesa. Eso ben o puideron pensar no ano 2014. Por lo tanto, mire, eu non quero falar de culpables porque, entre outras cousas, aquí estamos para defender aos veciños e veciñas de Ferrol. Pero lembre vostede que hai moi pouquiño tempo decía que con esa subida desmesurada de taxas se iba a sanear a compañía e agora presenta unhas contas de 1.700.000 euros de débeda. Mire, señora Sanjurjo, xa yo dixen en algunha ocasión, señor alcalde, tal vez, despois destes 4 anos, vostedes van a pasar por ser a peor corporación na xestión económica desta cidade. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Breve turno de peche. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Suárez, a frase sí que é de Abraham Lincoln, pero bueno, se vostede dedica os seus segundos a falar deso, pois demostra o nivel do debate, non? Hai culpables? Claro que os hai. Hai culpables. Os culpables son os 2 anteriores alcaldes que están sentados hoxe aquí neste salón de plenos. E bueno, o señor Rivas que pasaba por ali e non se entera de nada. Fala moito, pero non sabe o que di. Fala para que parezca que sabe, pero non sabe do que fala. Señor Mato, veña ás comisións semanales que facemos e eu personalmente lle respostarei a todas e a cada unha das preguntas que faga. Vale. Vostedes 3 non engañan a ninguén. No 2015 se acabou o mandato con equilibrio presupuestario e con equilibrio patrimonial. Miren no dicionario a diferencia e así se van enterando. Agora nos toca actuar e rescatar a catastrófica situación tras 8 anos de mala xestión e desgoberno, no que se acumularon 8 millóns de perdas e 6 millóns de débedas das facturas da luz. Con esta decisión, e xa remato, rescatamos Emafesa e, ademais, garantizamos a continuidade dun servicio esencial, aumentando a participación pública do 51 ao 93%. E reducindo a parte do socio privado do 49 ao 7%. Este é un paso firme e responsable. Vostedes predican, pero nós capitalizamos unha deuda con todas as garantías. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas. Os tempos máis ou menos, Non o fixe, pero bueno. Neste punto deixei un pouco máis de tempo, creo que hai que ser un pouco flexibles tamén, non? Por parte da presidencia, vendo o impacto que teñen os acordos adotados. En todo caso,
Está todo debatido. Vamos a proceder á votación deste punto número 4. Votos a favor da proposta. En contra. A proposta é aprobada por 13 votos a favor e 11 en contra. Pasamos ao seguinte punto. Punto 5. Proposta de aprobación do Regulamento do Consello Municipal de Memoria Democrática do Concello de Ferrol. Para a presentación da proposta ten a concelleiro de Cultura. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas os presentes. Con un recordo especial para a concelleira Nerea Porriños, que é unha brillante comunicadora, é unha excelente persoa, e que lle deseamos unha pronta e feliz recuperación. Como xa sabemos, temos vixente unha lei de memoria histórica democrática, o amparo da cal traemos a este pleno a aprobación do regulamento polo que se vai a rexir o Consello Municipal desta memoria histórica. Damos cumprimento así ao acordo unánime que adoptou o pleno para a creación deste órgano consultivo. A proposta presentada por unha moción que firmaban os 3 grupos da oposición e que foi exposta polo Partido Socialista nace de un grupo constituído Teño máis tempo. Decía que a proposta presentada por unha moción que firmaban os 3 grupos da oposición e que foi exposta polo Partido Socialista nace dun grupo constituído como Asociación Cultural de Memoria Histórica Democrática, o que se unen 2 historiadores que fixeron o listado fidedigno que está gravado no monumento ás vítimas da represión franquista e tamén se sumou o Ateneo Ferrolá. O Concello Municipal que se pretende crear terá un carácter consultivo, isto é, ten capacidade para emitir opinións e facer propostas, aínda que non sean vinculantes. Calquera acordo que se tome, que debería ser sempre por consenso, será elevado ao pleno, que será quen decida, e por este mecanismo creo que todos os membros do Consello terán que esforzarse por entenderse, intentando chegar sempre a un punto de acordo. Temos que partir de que esta liña da Lei de Memoria Democrática resulta nova e, polo tanto, está aínda sen desenrolar na súa totalidade. E por eso, creo que temos a obriga política de facer que se vaya aplicando en busca de solucións aos temas que se presenten. Temos, repito, a obriga de facer deste Consello un órgano operativo, non un órgano de confrontación nin de desavenencias. O Consello estará constituído, segundo o regulamento que propoñemos á aprobación do Pleno, por un presidente, o alcalde e o concelleiro en quen delegue, e un vicepresidente. Como vocais, os 2 historiadores que fixeron o listado do memorial, señores Bernardo Maiz e Manuel Suárez, e un representante de cada grupo político da Corporación Municipal. Como o Consello está adscrito á área de participación cidadá e á de cultura, os conselleiros, conselleiras titulares das mesmas formarán parte do mesmo. Ademais, hai que engadir que o Consello estará aberto a propostas doutras asociacións culturais e cidadás que estean dados de alta no rexistro municipal. Pois ben, para poñer a andar este órgano municipal de participación cidadá, pedimos o voto favorable de todos os grupos desta corporación para a aprobación do regulamento que o vai a soster. Nada máis. Moitas grazas, señor concelleiro. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, creo que este punto pode que sexa dos máis importantes do Pleno do Concello de Ferrol nos últimos anos. En primeiro lugar, quero agradecer ao señor Ponte o seu recordo cara a señora Porriños, que agardemos que moi pronto, se pode ser o mes que ven, este aquí dándolle réplica aos seus asuntos,
de forma contundente pero cordial. En segundo lugar, nós somos unha forza humilde, local, non temos a capacidade logística e mediática dos grupos que están aquí hoxe representados, pero sí que dende esa humildade temos que vanagloriarnos de nun momento determinado, no mandato anterior, propoñer como Consello Sectorial este asunto, que formara parte dentro do Regulamento de Participación Cidadá da axenda do Concello. Dende logo, a nivel persoal e tamén grupal, agradecerlle ao señor Ponte que dentro dunha forza que non é moi proclive ao recoñecemento da memoria histórica democrática lle dera impulso, e creo que eso honralle na súa trayectoria persoal e política e que hoxe podamos ter constituído este Consello. Agora o que toca é darle continuidade e dende aquí instamos a súa inminente convocatoria para recoñecer Ferrol como lugar da memoria, que iso se ha tratado, como se reivindicou por moitas asociacións, e que isto non se monopolice como unha vitoria política de ninguén. Creo que isto é unha vitoria como sociedade, creo que podemos ser pioneiros na reivindicación da historia pacífica dentro dunha cidade, do recoñecemento da masacre que se viviu dentro dun fascismo que moitas veces queda eclipsado, e, polo tanto, nos imos dar o noso voto a favor a este regulamento. Instamos a que se cumplan todos e cada un dos seus termos e que canto antes podamos empezar a traballar dentro do seu seo. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, eu creo que cando menos compre agradecer o traballo feito polos diferentes colectivos e persoas que ao longo dos últimos anos levan traballando nesta cidade e nesta comarca pola recuperación e pola dignificación da memoria de moitos asasinados e asasinadas durante esa etapa nefasta e oscura do Estado español que foi a dictadura. Creo que é importante recoñecer ese traballo porque sin ese recoñecemento eu estou convencido de que non estaríamos aquí, porque esta comisión é produto dese esforzo, é produto de comisións extraoficiais que se teñen constituído, é produto da insistencia e de participar en plenos municipais de maneira reiterada a través de mocións que temos presentado diferentes grupos desta corporación, é produto de plantarse diante deste edificio para reivindicar este tipo de medidas, si é produto dunha insistencia e constante de persoas que nunca deron o brazo a torcer e que sempre creron na necesidade e na posibilidade de que en Ferrol se pudese constituir este Consello Municipal da Memoria. Creo que eso é o primordial, recoñecer a xente que fixo que isto fora posible. E creo que o segundo importante é pensar que este órgano non pasa nada porque se discuta. Non creo que eso sexa o problema. Creo que ademais, cando menos constructivo poder ter visións respecto das cousas que poidan facernos avanzar e non retroceder. E iso é, como digo, creo que é o segundo importante deste punto. E isto que isto sirva para algo. É dicir, que isto non se constitúa nunha especie de órgano ritual que se convoca de vez en cando e que, como acontece, por exemplo, co Consello Municipal da Lingua, pois que a súa realidade e a súa plasmación práctica sexa cero. E creo que eso, como digo, debería ser o segundo objetivo da constitución deste Consello Municipal, que é facer que os debates que poidan darse en este órgano teñan unha traslación práctica, teñan consecuencias directas nunha cidade que sigue chea, e cando digo chea estou sendo literal, de símbolos franquistas, e que mesmo para chegar a este pleno municipal temos que pasar por diante dun pendón que lembra a Guerra Civil e os supostamente que saíron victoriosos desa masacre e dese atentado que supuxo
alzamento do bando nacional. É curioso ese nome que lle puxeron. Por eso digo que agardo que isto sirva para algo, que non o convirtan vostedes en un ritual e que a partir de aí podamos avanzar nunha cidade como Ferrol, que creo que boa falta lle fai. Moitas grazas. Muchas gracias, señor Rivas. Señora Martínez Montero. Sí, grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e todos. Por suposto, tampouco quero esquecerme da compañeira Nerea, a que lle mando unha aperta grande que se recupere tamén, que estea moi pronto con nós, non? Bueno, traen hoxe, por fin, o grupo de goberno a proposta de aprobación deste regulamento que regirá o funcionamento do Consello Municipal de Memoria Democrática, non? Dicimos, por fin, porque bueno, este outro grupo, os outros grupos da oposición, levábamos meses e meses reclamando ao Partido Popular que, bueno, pois que deixara de poñer excusas para botar a andar un consello que, tamén o digo de forma con humildade, un que quedará perfilado ao remate do pasado mandato. Pero, bueno, non quero comezar a miña intervención cun ton crítico, porque malia todos estes retrasos que en moitas ocasións pensamos que non eran circunstanciais, hoxe vamos a aprobar un documento que para nós ten unha importancia máxima no que atinxe a recuperación da nosa memoria democrática, así como a fiscalización para o cumprimento da lei estatal da memoria democrática que vostede facía referencia. Porque, como sabemos, todas e todos os que estamos hoxe aquí, este regulamento é condición sine qua non para que o Consello Sectorial poida comenzar a funcionar. Por iso, eu tamén sumo ese agradecemento a todas as persoas que fixeron posible que tanto este texto como o propio Consello se teña convertido en realidade. Nomeadamente, se me permiten, quero dar as grazas aos integrantes da Asociación de Memoria Democrática e aos historiadores que co seu traballo, paciencia e tamén coa súa perseverancia e persistencia son os principais valedores do que hoxe imos aprobar. Cando dicía que este momento é especialmente importante, referíame fundamentalmente a dous feitos que creo que temos que abordar. O primeiro, que Ferrol vai ser declarado pola Secretaría de Estado de Política Territorial como lugar da memoria, o que convirte a nosa cidade lugar de nacemento do ditador, pero tamén de figuras claves para o socialismo e sindicalismo como Pablo Iglesias ou para o feminismo como Concepción Arenal, nun espazo de difusión, promoción e salvaguarda das liberdades e do recoñecemento a todas as persoas que perderon a súa vida ou foron represaliadas durante os 40 anos de ditadura franquista no noso termo municipal. E o segundo, porque estamos asistindo a un declive mundial dos dereitos fundamentais e a un auxe de discurso de odio que é moi perigoso e que no noso país se está alentando a extrema dereita, co perigoso tamén, neste caso, apoio en determinados temas como pode ser o da migración, que abordaremos máis adiante, por parte do Partido Popular. Por eso, hoxe é tan relevante que, ademais de aprobar este regulamento, tomemos conciencia de que vamos poñer en marcha, do que vamos poñer en marcha. E por iso, hoxe tamén, señores e señoras do Partido Popular de Ferrol, pedimos que non se dea un paso atrás, nin que miren siquera de reollo aos seus compañeiros e compañeiras de Madrid, como están a facer noutros territorios do noso país. Chegamos tarde, pero chegamos cun regulamento que nos consideramos mellorable e o que votamos pois en falta o mellor unha maior participación de entidades e de persoas vencelladas a estes temas, pero que en todo caso, por riba de todas estas cuestións, valoramos o texto e pedimos que non se perda máis tempo, que xa vai ser, polo menos, máis dun mes, porque hai que traer ao seguinte pleno o nomeamento dos representantes de cada un dos grupos e despois hai que nomear o resto dos historiadores e das entidades para poder desenvolver ese nomeamento de Ferrol lugar da memoria, en definitiva, para poder traballar no cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Moitas gracias. Moitas grazas. Señor Ponte. Moi ben, simplemente decir dúas palabras a cada grupo. En primeiro lugar, a
señor Suárez, eu simplemente dediqueime a recoller opinións de xente que ven a vernos e de inquietudes de sociedades civis, pero en todo momento contei ca conformidade do grupo, empezando por a conformidade do señor alcalde, que quede claro, non? En segundo lugar, ao señor Rivas, estou de acordo con ele en que temos que poñer empeño en que este Consello sirva para algo, efectivamente. Acordo con el tamén que hai que recordar a todos os que fixeron posible que as súas reivindicacións e que as súas reclamacións que cheguemos a este punto, non? E por último, ao Partido Socialista, recoñecerlle o empeño que tiveron sempre nas comisións, recordándome isto, e a paciencia, a boa cara con que recibían as explicacións que eu lle iba dando. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Creo que xa non é necesario... Sí, señor Suárez, moi ben. Non vai a cambiar o voto. Moi rapidamente, únicamente, sei que isto é unha proposta unánime, pero non quería deixar pasar por alto o esforzo de moitísimas persoas que forman parte da sociedade civil que fixeron isto posible, como son os historiadores que forman parte desta comisión, Tom Blanco, Bernardo Máiz, toda esta xente que estivo, non vou nomear un por un, e que estou seguro que moitos cidadáns de Ferrol están agora mesmo agradecidos de que esta comisión se constitúa, este consello se constitúa. Eu mesmo, o meu avó estivo na cadea 3 anos por ser rojo en Cartagena, e creo que, isto é un paso adiante, pioneiro, e creo que é algo que non debemos pasar por alto e celebrar como corporación con independencia do signo político. Únicamente instarlle ao goberno e ao señor Ponta que isto teña continuidade, que se lle dea constancia, regularidade ás reunións que se deban convocar, que sigamos sendo un exemplo para o resto do Estado. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Alguna intervención máis? Pois votamos, entón. Votos a favor? Unanimidade. Proposta aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto. Punto 6. Proposta de aprobación definitiva da ordenanza de protección contra a contaminación acústica do Concello de Ferrol. Para a presentación da proposta ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente e Servicios. Boas tardes. Desde aquí tamén lle quero mandar unha aperta á compañeira de Ferrol en Común, Nerea, que teña unha pronta melloría. Hoxe traemos por fin a este pleno unha proposta de aprobación definitiva da ordenanza de protección contra a contaminación acústica deste Concello, tras a súa aprobación que se fixo inicial o pasado día 29 de maio. Quero recordar que antes de chegar a este punto, o 26 de agosto de 2024, se adjudicou un contrato menor para a realización de traballos en materia de contaminación acústica. Entramos na fase de consultas e participación inicial en febreiro a maio dos 2025. O 29 de maio se aprobou inicialmente no Pleno. O 15 de setembro, emisión de informe de respostas ás alegacións. O 22 de setembro se dictaminou na Comisión de Urbanismo e hoxe a súa aprobación definitiva que ven a este Pleno. Esta ordenanza supón un avance moi significativo respecto á antiga ordenanza municipal que foi derogada no ano 2012 e mellora o marco estatal e autonómico en canto á actualización de diferentes normativas. Redactouse con criterios que facilitan o uso por parte da Administración, dos particulares e dos profesionais. Permitirá un control máis efectivo, a tramitación de zonas de protección especial que se fai máis áxil e permite incluir novas rúas, variar requisitos ou revisar sen ser necesario modificar a ordenanza enteira. Regúlase de forma expresa comportamentos molestos de difícil xestión hasta agora, festas en vivendas, música en vehículos, ruídos de animais que afectan directamente a convivencia vecinal. O obxectivo desta ordenanza é
compatibilizar a vida económica, social e cultural da cidade co dereito á ciudadanía, ao descanso e á protección frente á contaminación acústica. Neste senso, hai que recordar que a Constitución española reconoce tanto o dereito a un medio ambiente adecuado, o artículo 45, como o dereito á saúde, artículo 43, e a intimidade e inviolabilidade do domicilio. Esta ordenanza dá cumprimento á Lei 37/2003 dos ruídos, o Decreto 106/2015 de Galicia, e o conxunto de normas que se desenvolven nesta materia adaptándose á realidade local. En canto ao ámbito de aplicación, esta ordenanza abranga prácticamente todos os emisores de ruídos e vibracións, actividades económicas, industriais, comerciais, culturais, recreativas ou de servicios, infraestructuras, obras, máquinas e vehículos, actividades domésticas e comportamentos vecinais, electrodomésticos, instrumentos musicais, animais, festas, actividades ao aire libre, carga e descarga de mercadorías, limpeza viaria. Quedan fora só as actividades militares e a regulación dos ruídos dentro do lugar de traballo. Respecto aos dereitos e deberes da cidadanía, toda persoa ten o dereito de recibir información pública sobre os niveis de contaminación acústica e a planificación municipal nesta materia, denunciar condutas, actividades ou instalacións que incumplan a ordenanza, e tamén de deberes, respetar as normas e convivencia acústica, non realizar ruídos excesivos, evitar condutas molestas. Facilitar as inspeccións tanto ás persoas titulares das actividades como ás posibles persoas afectadas. E respecto ás competencias do Concello, o Concello somos a administración encargada de delimitar as áreas acústicas de zonas especiais de protección, aprobar mapas de ruídos e plans de acción, autorizar, suspender ou limitar actividades según o seu impacto acústico, realizar inspeccións e impoñer sancións. A Ordenanza de Protección contra a Contaminación Acústica non só integra e armoniza a legislación estatal autonómica, senón que achega un marco municipal máis claro, detallado e práctico, con ferramentas modernas de control cunha mellor capacidade de resposta ante os problemas acústicos reales e da ciudadanía. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias. Señor Suárez. Muchas gracias. Bueno, primeiro, esta ordenanza ven aquí logo de desmentir en comisión que ia vir aquí. Nos preguntamos como ferlo en común na penúltima, creo, Comisión de Urbanismo, se esta ordenanza ia acudir a este pleno para a súa votación, e díxose radicalmente que non, que estaba en fase de resolución. En segundo lugar, eu creo que o cidadán ten dereito a unha administración comprensible, cercana, que saiba o que se ten que atinxir respecto á normativa vixente. Eu pois vou ler un artigo desta normativa para que a xente saiba o que ten que cumplir. Entón, por exemplo, existe un índice para avaliar a molestia global durante os períodos día, tarde e noite. Ese índice é LDEN igual a 10 por log, un partido 24 por 12 por 10, LD partido 10 máis 4 por 10, LE máis 5 partido 10 máis 8 por 10, LN máis 10 partido 10 paréntese por 4. Creo que con isto queda ben claro o que unha persoa ten que facer para cumplir coa ordenanza de contaminación acústica. En segundo lugar, aquí veuse demandando por todos os grupos un proceso de participación cidadá, así como temos un Consello de Memoria Histórica Democrática, creo que é necesario palpar todas as sensibilidades tanto dos hosteleiros como dos músicos, como dos veciños, de forma conxunta. Creo que as reunións individuais poden dar un pulso do que a sociedade reclama, pero non hai nada máis productivo e nada máis satisfactorio que o debate entre posicións contradictorias e a chegada de consensos. Eu creo que este goberno renunciou
Hai un traballo técnico encomiable por parte dos funcionarios públicos deste Concello na redacción do documento, na súa resposta ás alegacións. Creo que de todas as alegacións, que creo que poden ser 30 ou 40, se recollen únicamente 3, pero creo que hai un contido político de fondo que ten que ver co que está a acontecer. E o que está a acontecer é que a xente ten medo de facer actuacións públicas, ten medo de que a policía sancione, ten medo de que a dinamización do espazo público sexa algo delictivo. E claro, a vostede, señor Tomé, que sabe que eu teño aprezo, que somos vos amigos, o poñen diante dos pés dos cabalos, pero o autor intelectual desta ordenanza é o concelleiro Pichichi do Racing de San Pedro, que é o señor Arán López, que é o que realmente negocia cos hosteleiros cada unha das actuacións, e realmente non é vostede o que vai decidir que se pode facer ou o que non. Por lo tanto, eu creo que esta ordenanza debería ser retirada. Nos presentamos alegacións nese sentido, facer un proceso participativo previo antes de publicar toda esta serie de fórmulas matemáticas moi comprensibles, pero creo que non se escotou de forma conxunta aos entidades veciñais, as entidades culturais, e creo que eso é algo imprescindible antes de dictar as normas que deben rexir o noso Concello en materia de contaminación acústica. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, nos fundamentalmente ímonos a opoñer a esta proposta por 3 motivos. En primeiro lugar, pola falta de participación. En segundo lugar, porque o Partido Popular, o Goberno, se exime de toda responsabilidade. E en terceiro lugar, porque esta é unha ordenanza totalmente discrecional. A falta de participación, eu xa sei que non é o punto forte do Partido Popular. Aquí se aproban contratos para o lixo sin pasar polo pleno municipal nin polas comisións, se dan indemnizacións a Socamex en comisións extraordinarias ou plans de mobilidade sin que se convoque ningún tipo de foro de debate para saber cal é a opinión dos veciños e veciñas desta cidade. E claro, someter unha ordenanza a un debate público na cidade, pois é evidente que non é, vamos a decir, como a intención natural do Partido Popular, pero creo que nun contexto no cal é evidente que por parte da veciñanza e diferentes colectivos se está a pedir unha explicación, se están a dar argumentos, se están a poñer razonamentos sobre a mesa que deberían ser, cando menos, motivo de debate, debería ser un paso previo, fundamental, para poder tomar unha decisión como esta. En segundo lugar, decía que ímonos a poñer porque o Concello, o goberno local, se exime de toda responsabilidade na xestión desta ordenanza e no que leva asociado. A ordenanza fala de zonas de produción acústica especiais, de zonas de servidume, de zonas de situación acústica especial, de zonas tranquilas, de mapas de ruido. Di que as zonas de servidume se establecerán en función dos instrumentos de planeamento e dos mapas de ruido, e a realidade é que no Concello de Ferrol non hai ningún instrumento de planeamento que teña unha vinculación á delimitación deses ámbitos, non hai un só mapa de ruido, non está definida ninguna zona de servidume, non hai concretizada ninguna zona na cal nos atopemos unha situación acústica especial e, por tanto, a día de hoxe, esta ordenanza deixa todo no aire e non concreta nada e define cuestións, por outra parte, tan singulares como que as edificacións anteriores ao ano 88 terán ou estarán legalizadas ou estarán dentro dos marcos que establece esta ordenanza se cumplen cunha determinada normativa que é a NB CA 88. Dígame vostede por que non 81
ou explíqueme en que condicións as edificacións que se construíron con anterioridade á aplicación destas normas quedan a partir da aplicación desta ordenanza, ou por que vostedes nos falan de estudos acústicos para licenzas de primeira ocupación cando as licencias de primeira ocupación xa non existen. En terceiro lugar, ímonos a poñer esta proposta porque unha ordenanza discrecional e que está fundamentalmente ao servizo do goberno do Partido Popular e non da veciñanza. Digo isto porque, lendo o texto desta ordenanza, será o PP quen decida a quen exime e a quen non de cumplir o que aquí aparece. Será o Partido Popular quen decida a quen sanciona e a quen non. Será o Partido Popular quen decida cando se suspenden os obxectivos de calidade acústica e cando non. E será o Partido Popular quen decida que actos son de especial proxección, por certo, como os relixiosos, e por certo, que xa nin é necesario considerar que son de especial proxección para o Partido Popular. As actividades militares quedan totalmente excluídas da aplicación desta ordenanza. Xa poden petar con canos todo o tempo, que aquí ninguén vai abrir a boca. E a realidade, como digo, é que todo isto vai quedar ao albur do que decida o goberno do Partido Popular. E dentro de toda esta indeterminación, fan vostedes un relatorio de circunstancias nas que, sendo vostedes quen decidan, o certo é que poñen a veciñanza desta cidade nunha situación cando menos incerta, porque non se poderán empregar dispositivos sonoros nos espazos públicos, non se poderá cantar, os ruidos dos animais poderán estar censurados ou non, todo en función do que vostedes consideren molesto ou non. Mesmo impiden, en función de que vostedes decidan, ou deciden vostedes se pode facer deporte a partir das 10 da noite ou non. Por tanto, eu creo que unha ordenanza como esta, que, como digo, non leva consigo a asunción de responsabilidades por parte do goberno para desenvolver os instrumentos asociados a ela, que deixa todo en función do que decida o goberno para eximir ou para sancionar aos veciños e veciñas desta cidade e donde a participación brila fundamentalmente pola súa ausencia, é evidente que o obxectivo da ordenanza non é regular nada, senón establecer un instrumento para o comportamento e a actitude totalmente discrecional do goberno do Partido Popular. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Polo Grupo Socialista, señor Reina, ten vostede a palabra. Sí, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, quero aproveitar tamén para mandarlle unha forte aperta a Nerea, desexarlle unha pronta recuperación e que pronto a teñamos por aquí, porque a verdade é que o que é necesario neste pleno é xente que suma e non que resta. Ela é das que suma sin dúbida. Ben, empezando co tema que nos ocupa, bueno, eu creo que o primeiro que hai que recalcar é que si xa se falaba no punto 4 de que a situación de Mafesa era parte da herencia recibida do señor Rei Varela mandato 2011-2015, pois isto é outro regaliño que deixou para que as corporacións seguintes tiveran que afrontalo e resolvelo, porque hai que recordar, como xa comentaba o concelleiro da área, que foi o propio goberno presidido polo señor Rei Varela, o que o 26 de marzo de 2012, utilizando como argumento que a ordenanza que estaba en vigor nese momento era contradictoria con normativa estatal, e coa autonómica, pois en lugar de adaptala, verdad, que parece o máis razonable, a derogamos e xa está. E desde o ano 2012 nos quedamos en ordenanza. Hai que recoñecer que esta ordenanza ven hoxe ao pleno porque o señor Suárez, cando foi alcalde, iniciou os trámites para que esta ordenanza estivera aquí, e o señor Mato, o meu compañeiro de bancada,
continuou con esos trámites de tal maneira que cando houve o cambio do goberno no ano 2023, o único que tiña que facer este goberno municipal era con unha ordenanza xa rematada e o procedimento de participación e consenso coa sociedade civil e cos grupos políticos. Para isto, estamos hoxe aquí máis de 2 anos despois, e a verdade é que a parte que lle tocou o actual goberno, dende o noso punto de vista non puido estar peor xestionada. Vivimos unha campaña, ou non sei como chamalo, de desinformación sobre esta ordenanza, cargada de contradiciones nas informacións que se daban tanto públicamente como nas comisións informativas, que se daban unas situacións tan surrealistas como que un concelleiro nos decía na comisión que non habería ningún tipo de concerto na rúa excepto o das festas mentres non houbera ordenanza municipal, e outro concelleiro do mesmo goberno, do mesmo cor político nos decía que non entendía cal era a polémica que se estaba generando na rúa porque estaba todo como estaba, o sea, como anteriormente, que non había ningún tipo de condicionante, ningún tipo de problema. A verdade é que a nosotros, bueno, pois, vendo as declaracións públicas, vendo as informacións que nos daban en comisións, creemos que a xestión da aprobación desta ordenanza non puido ser máis caótica e máis, como comentaba o compañero do BNG, máis arbitraria tamén no período transicional que nos leva ata a aprobación da mesma ordenanza. Podemos poñer aquí 3 exemplos moi claros, moi claros. Saiu en medios de comunicación a celebración dun tardeo que se iba a celebrar na Malata, que contaba con todo o apoio municipal, ata que de repente, sorpresa, o Concello non autoriza ese tardeo, non sabemos por qué. Finalmente, ese evento sí que pode celebrarse no Porto de Cruxeiras, que debe ser que está fora do termo municipal de Ferrol. Despois vemos como hai outro evento que se chama Pavo Fest, que primeiro se contrata, despois se pide un informe, unha vez contratado, o informe di que non se pode celebrar onde se iba a celebrar, entón teñen que celebrarlo na Malata, onde o tardeo non podía ser, pero isto sí. Despois, vemos que no mesmo sitio, no Reina Sofía, onde se iba a celebrar o Pavo Fest, sí que se pode celebrar un evento, no que non se pide informe, entón xa non hai problema para celebrarlo. Todo este caos que realmente, se non estamos no día a día da xestión municipal, o que produce é unha incertidumbre brutal, que o que as consecuencias desta incertidumbre é que, como nos comentaban outro día na propia comisión, se non recordo mal, a diferencia entre este ano e o ano anterior en cuanto a concertos na rúa, pasamos de preto de 100 concertos no ano pasado ao redor, creo recordar, de 10 concertos este ano. Polo tanto, a verdade é que nós non vamos a entrar na parte técnica da ordenanza, vamos a entrar na falta de participación, na desinformación e no caos, e por ese motivo consideramos que é moi difícil que demos o noso voto favorable. Ademais, aproveitando, queríamos preguntar, que xa o preguntamos en comisión, se unha vez que se aprobe esta ordenanza contamos con os medios técnicos e persoais necesarios para aplicala, porque ten unha norma para non aplicala tampouco parece ter moito sentido. Eu creo que o problema real é que o alcalde non está na cidade e a cidade por inercia non se goberna. Nada máis e moitas gracias. Pois moitas gracias, señor Reina. Por parte do Goberno, para o segundo turno de intervención, ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente. Señor Suárez, usted hizo un juego matemático aí con unas ecuaciones cando a xente o único que entende son os decibelios. Os decibelios veñen marcados na normativa. Eu lles quero dicir a todos, porque xa vai en conxunto, que esta é
a ordenanza máis lai de toda Galicia, de toda Galicia. Temos Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, todas, esta é a máis lai. Hai uns márxenes moi cortos, 4 ou 5 decibelios, pero están marcadas todos polo mesmo patrón. Tamén lle quero decir que a ordenanza a fan os técnicos, non os fai o chico que xoga no Racing San Pedro nin o outro. Isto é, os técnicos traballan tamén técnicos municipales coa empresa de apoio que tuveron. E xa digo eu, esta é unha ordenanza moi lai, moi necesaria, habei que aplicala, que é o que vamos a facer, cos medios que se van a poñer ao frente de todo isto, e nada máis. Moitas grazas. Señor Suárez. Bueno, en primeiro lugar, quero pedirlle disculpas ao señor López, se lle molestou o meu comentario, non era con intención de menosprezo nin en absoluto. En segundo lugar, evidentemente é necesario regular o ruido, eso todos o sabemos, todos o requiren, e ninguén di que non é necesario unha normativa para que todos podamos convivir, os veciños, os músicos, os locais, etcétera. O que sí creo que aquí se xenerou unha polémica, non digo que incentivasen vostedes, pero non propiciaron a apagada tampouco. Quero dicir, aquí a xente tivo unha certidume e os datos están aí. Cantos concertos menos houberon este ano que o ano anterior? Eso por un motivo. Ainda que non estivera en vigor a ordenanza, foi propiciado evidentemente por eso, por ese ruido que vostedes provocaron. Senón, por que houbo menos concertos? É algo que alguén motivou de alguna forma. Eso é que houbo menos dinamización da cidade, houbo menos actividades culturais, porque a política do medo que vostedes incentivaron funcionou. Eso é unha realidade. Non facía falta unha norma como a esta, que evidentemente fan os técnicos, que é unha labor que lles honra, porque ao final segue normativa estatal e autonómica, senón porque vostedes alentaron nas súas declaracións a que facer un concerto na rúa era algo pouco menos que criminal. Por lo tanto, creo que o que esta normativa ten de eiva principal é a falta de comunicación, a falta de diálogo e a falta de consenso. Por eso o noso voto vai ser radicalmente en contra, nada máis. Grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Bueno, a ver, isto de que a ordenanza a fan os técnicos ou as técnicas e a ordenanza máis light de todo o país, isto é contradictorio. Porque se isto fose así, as ordenanzas serían todas iguais. Por tanto, farán os técnicos. Agora, se vostede está dicindo que a máis light é porque hai unhas directrices políticas por parte do goberno para que sexa light. E o problema non é que sexa unha ordenanza light ou hard. O problema é que é o que nos traen vostedes aquí. E como lle dicen, aquí fundamentalmente hai tres problemas. O primeiro, que aquí hai xente que ten cousas que decir e vostedes non escoitan. Ese é o primeiro. E ademais é que non queren escoitar. O segundo é que fan vostedes unha ordenanza e non asumen responsabilidades ninguna ao respecto da súa implementación e da súa aplicación e daquelas cuestións que son básicas para poder desenvolver os criterios de protección acústica no Concello de Ferrol. O primeiro é que en este Concello non hai mapa de ruido. Co cal, se non hai mapa de ruido, de que estamos a falar? E se cadra, o primeiro que teñan que facer é empezar por aí. Desenvolver un mapa de ruido e despois empezar a delimitar zonas. E despois, se queren, apliquen ou desenvolvan unha ordenanza. E a terceira cuestión, que creo que tamén é moi evidente, e é que esta ordenanza está feita para que sexan vostedes, o goberno local desta cidade, quen decide cando a ordenanza se aplica ou cando non. Porque os criterios que hai para decidir cando se exime algo da aplicación desta ordenanza non existen. Os deciden vostedes. E, por tanto, con estes tres criterios, eu creo que é moi difícil que ninguén poida
avalar unha proposta como esta, porque ao final esta non é unha ordenanza para resolverlle os problemas á veciñanza, esta é unha ordenanza que se utiliza como instrumento do goberno do Partido Popular de maneira exclusiva, e creo que o obxectivo de desenvolver unha ordenanza como este non debería ser ese. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor... Pois... Finalizado o debate, entón, procedemos á votación da proposta. Votos a favor. En contra. Abstencións. A proposta, perdón, é aprobada por 13 votos a favor, en contra 4 e 7 abstencións. Punto seguinte. Punto 7. Dar conta das vítimas mortais por violencia de xénero dende 1 de xaneiro ata o 18 de setembro de 2025. Ten a palabra a concelleira de Igualdade e Muller. Moitas grazas, señor alcalde, e moi boa tarde. Moi boa tarde tamén, como non, ao público que hoxe nos acompaña. E quero, dende aquí, enviarlle a nosa compañeira Nerea pois un agarimoso saúdo e desexarle que pronto estea con nosotros, porque esa bota de menos nas comisións, sobre todo. Este mes de setembro hemos de dicir, lamentablemente, que foron 3 mulleres as vítimas mortales da violencia de xénero. Concretamente, Rosalía, de 54 anos, que, pois foi asasinada a mans da súa exparella en Motril, Granada. Tamén está Mercedes, de 47 anos, que foi asesinada en Sevilla por a súa parella. E Ginesa, de 64 anos, que foi asesinada polo seu marido en Cartagena, Murcia. Polo tanto, amosamos a nosa máis absoluta repulsa a estes asesinatos machistas e trasladamos todo o noso apoio e solidaridade ás súas familias. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Pasamos ao seguinte punto. Punto 8. Proposta de declaración en materia do imposto sobre construcións, instalacións e obras de especial interese ou utilidade municipal, execución de campos de adestramento de fútbol de céspede natural na parcela con referencia catastral 15037 A 09205001000 PB e recoñecemento dunha bonificación do 95% da cota do imposto. Para a presentación da proposta ten a palabra a concelleira de Urbanismo e Infraestructuras. Moitas grazas, señor alcalde. Primeiro, moi boa tarde a todos, compañeiros e público, e un saúdo cariñoso a nosa compañeira Nerea. Xa entrando en materia, pois dicir que dende este goberno loitamos ata o último minuto para que este proxecto quedase en Ferrol. Non podíamos permitir que se perdera unha oportunidade de investimento desta magnitude e apostamos moi forte para que esta actuación se fixera realidade aquí na nosa cidade. Estamos a falar da primeira fase da futura cidade deportiva do Racing de Ferrol, o equipo da nosa cidade, un club que é símbolo de identidade para milleiros de ferroláns e que leva o nome de Ferrol por toda Galicia e España. Creemos neste club, creemos no seu proxecto e creemos no impacto positivo que vai ter para Ferrol e a súa comarca. Esta primeira fase inclúe actuacións moi concretas, que son a preparación da finca coa demolición de elementos en desuso e rehabilitación dos peches e viais, execución de novos viais de servizo, movementos de terra mínimos para habilitar un campo de fútbol, un área de traballo e un área de adestramento de porteiros, e a instalaciones básicas de electricidade, auga, rego, drenaxe, etc. E, sobre todo, pois o que é o máis importante, que é a execución dun campo de adestramento de fútbol 11, de césped natural, e dun área de traballo, dun área específica para porteiros, como xa dixen, co equipamento necesario para o seu uso inmediato. Falamos dun investimento nesta fase 0 de case 3 millóns de euros e que forma parte dun proxecto global que va a superar os 9 millóns de euros. Mais esta inversión non é só para o club, sino que é para Ferrol e para a súa xente.
Grazas a estas instalacións, moitos nenos e nenas de Ferrol e da comarca terán as mesmas oportunidades de crecemento deportivo que en outras cidades. A toda agora, moitos talentos novos víanse obrigados a marchar a outros clubs para poder progresar. Con esta cidade deportiva, o Racing poderá formar e reter talento local, crear unha canteira sólida e dar futuro ao fútbol de Ferrolterra. E aínda que hoxe esta actuación goce dunha bonificación fiscal, pois a cidade vai gañar no medio e no longo prazo. Gañarán emprego directo e indirecto, actividade económica e capacidade de atraer eventos deportivos, gañará en saúde e benestar porque o deporte é prevención e vida activa, gañará en orgullo porque este proxecto une a cidade e dalle un motivo de ilusión colectiva, e gañará en futuro, porque estamos a investir na nosa mocidade, no seu desenvolvemento persoal e deportivo e na proxección de cidade. Compre lembrar, ademais, que este é o segundo proxecto que se declara de especial interese municipal, despois do edificio de investigación IE3 da Universidade da Coruña. Ferrol recoñece e apoia os grandes proxectos que marcan un antes e un despois para o noso desenvolvemento. E este é un desos proxectos, é un desos fitos que configuran a cidade que queremos ser. Esta non só unha obra, sino que é unha declaración de intencións. É dicir en voz alta que Ferrol quere medrar, quere competir, quere ofrecer oportunidades e quere ser referencia. Con esta cidade deportiva estamos a sementar o terreo para que a próxima xeración de xogadores e xogadoras poidan nacer, formarse e triunfar aquí. Ferrol non pode vivir de costas ao seu futuro. Este é un proxecto de futuro e identidade e orgullo desta cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora concelleira. Polo Grupo de Ferrol en Común, señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecer hoxe aquí a presencia de Pepe Criado, que foi presidente do Racing de Ferrol, que é un ferrolán de pro, un ferrolán que fai bandeira da súa cidade e que ademais leva a ben ter sempre na memoria o presidente Isidro Silveira, que foi historia da cidade do racinguismo, que grazas a él e o seu equipo, entre os que estaba Pepe, estamos hoxe onde estamos, celebrando como cidade o resurdimento dunha sociedade que transcende o deportivo e que no social inunda as rúas de Ferrol cada fin de semana, celebrando con orgullo a pertenza a Ferrol. Creo que eso vaya por diante antes de entrar na materia concreta do aspecto técnico desta proposta. Creo que realmente os vaivens deste goberno no aspecto da cidade deportiva deron unha imaxe un tanto lamentable do goberno actual, en tanto que o Racing de Ferrol é unha entidade que trascende con moito a cidade. Esa desafortunada afirmación da xente de fora que rexe o actual equipo creo que dañou e moito a imaxe do Concello en relación co Racing. Creo que temos que celebrar que a cidade deportiva se desenvolva dentro dos terreos do Concello, pero con matices. En primeiro lugar, creo que o que se afirmou pola concelleira de que vai fomentar o deporte de base, creo que non se sostén. O Racing, o actual Consello de Administración, en tanto que unha empresa privada, decidiu unilateralmente reducir drásticamente todos os equipos da base. Eso é algo que é constatable, que é un feito, e que moitos nenos e nenas quedaron fora da estrutura do Racing por unha decisión empresarial. Eso creo que temos que ter en conta todos e todas a hora de avaliar a actual actuación do Consello de Administración. En segundo lugar, creo que calquera entidade social, cultural, deportiva, cando fai unha obra nas súas infraestructuras, algo que non se mencionou, pois paga os seus tributos de forma puntual, conforme á legislación vixente. O que non se dixo aquí é que o Racing de Ferrol, o Consello de Administración do Racing de Ferrol,
vai ter unha exención do 95% dun tributo municipal. Creo que eso é algo que respecto á Universidade da Coruña, no campus de Ferrol, se pode soster en tanto que é unha administración pública, pero estamos falando dunha empresa privada que busca obter beneficios. Estamos eximíndolle dun imposto que todos, cando chega o seu momento, como en novembro coa contribución ou mensualmente co recibo de Mafesa, pagamos puntualmente como cidadáns de a pé, e o que estamos facendo é sigilosamente disculparlle a este Consello de Administración o pago dun imposto por moi alta que sea o seu investimento no Concello. Por lo tanto, nós como grupo político estamos nesta dualidade de celebrar que a sociedade de Ferrolá teña unha cidade deportiva dentro do seu termo municipal, que é froito do esforzo colectivo de moitísimos anos, de moitísima xente, entre elas o propio Pepe Criado que estamos aquí presente, pero por outra banda que o actual Consello de Administración que detenta os títulos do accionariado que son unha empresa privada se vexan exentos dun pago de tributos que todos os que estamos aquí temos que facer religiosamente. Por lo tanto, creemos que é positivo que o Racing permaneza en Ferrol, pero por outra banda creemos que o trato privilexiado se lle dá a esta entidade debe ser correspondente con todas as entidades sociais, culturais e deportivas desta cidade. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Eu creo que sería bo que nesta cidade e en este concello comenzáramos a diferenciar diferentes ou maneiras de actuar en relación a aquelas propostas ou proxectos que se desenvolven na cidade. Porque claro, que se desenvolva unha infraestructura deportiva como que pode ser a que vostedes non están ou que se está propoñendo en este pleno municipal e que pode ser aproveitable pola veciñanza da cidade, pode ser positivo para todos e para todas nós, sobre todo tendo en conta cal é o contexto no que se atopan as instalacións deportivas nesta cidade e os anuncios reiterados da famosa cidade do deporte que non deixa de ser máis que unha especie de nebulosa, unha idea no aire que pouco ten de perspectiva de que se concrete ao final dun mandato ao cal lle quedan escasamente 2 anos. Por tanto, creo que é positivo que nunha cidade como Ferrol poidamos contar con infraestructuras deportivas que permitan o acceso ao deporte á veciñanza desta cidade. Ao mesmo tempo, creo que compre lembrar que o seu goberno decidiu tomar ou aportar económicamente diñeiro para infraestructuras que non viñan ao caso e que poderían empregarse para outro tipo de circunstancias. Estou falando a suposta financiación a través de diferentes vías que buscaron diferentes alternativas para mellorar unha iluminación nun estadio como a Malata, supostamente para que retransmitiran partidos de televisión que iban ter únicamente como beneficiario a propia sociedade anónima sin ningún tipo de repercusión para os veciños e veciñas desta cidade. E por eso creo que sería bo que empezáramos a ter unha visión cando menos concreta e específica ao respecto ás decisións que adoptamos. Por ese motivo, desde o Bloque Nacionalista Galego, tendo en conta o feito de que estamos a falar dunha instalación que pode ser beneficiosa para todos e todas nós, ímonos abster na proposta que vostedes traen xa este pleno municipal. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, antes de nada, non quixera ser eu o único membro desta corporación que non saúda a Nerea, que lle desexo toda a forza do mundo, como me sentín perfectamente representado polo voceiro do meu grupo, pois, en todo caso, desexarlle que chegue aquí o máis axiña posible, que, como alguén dixo antes, enriquece a súa presencia neste pleno. En segundo lugar, xa entrando no tema, despois de saludar tamén a Pepe Criado, co que traballei moitas horas no tempo no que fui un alcalde, me alegro moito de que este asunto veña a este pleno, porque eu creo que gobernar non é decir a todo que sí sin matizar. E creo que convinte diferenciar moito o que é público e o que é privado. E creo que
moi convinte tamén respetar a planificación, entre outras cousas, tamén a urbanística, ou ter un proxecto de cidade a medio longo prazo. E, lamentablemente, señor alcalde, eu creo que este goberno xa non é o goberno de vai facer abrir Ferrolomar, vai facer a cidade deportiva, vai facer... Este goberno cada vez máis é o de ti vai facendo, que é moito peor. E por que o digo? Porque, mire, señor alcalde, vostede foi no ano 2014 decidiu revisar o convenio con Defensa con unha motivación. A motivación foi que esta cidade, nunha visión acertada do que podería pasar nos vindeiros anos, requería diversificar a súa industria e poder facer chan industrial. Resulta que, como todos os gobernos, ten unha petición do Racing de Ferrol, lembremos, unha sociedade anónima deportiva, por moito, que a moitos dos ferroláns, entre eles me atopo eu, nos alegre moitísimo que teña éxito deportivo e que poda seguir sendo unha institución como dende hai moito tempo non se lembraba. Foi vostede tamén o que decidiu pagarlle unha cuantía da orde de 520.000 euros ao Concello de Defensa para poder adquirirse chan para poder facer unha diversificación industrial. E por que digo que vostedes son os de vai facendo? Vostedes son os de vai facendo porque, sin que houbera ningunha modificación no momento no que se anunciou, ningunha modificación do proxecto sectorial de Mandia, decidiron unilateralmente venderlle á Fundación do Racing de Ferrol esa parcela para facer unha cidade deportiva que eu, como xa se ten dito aquí, tamén considero que é boa para a cidade como calquera outra investimento que se poda facer aquí. Pero miren, non se deben de confundir as cousas. Non se debe de confundir o que algo consideramos todos perfectamente positivo como é que haxa un centro tecnolóxico público da Universidade da Coruña no barrio de Esteiro, que haxe unha cidade deportiva privativa dunha sociedade anónima deportiva nun terreo que planificadamente vostede tamén, señor alcalde, consideraba que era fundamental para poder desenvolver e diversificar a nosa economía. Mesmo ten dito na propia campaña electoral. Por iso digo que vostedes son os do vai facendo, vai improvisando. Agora teño un problema, pois o resolvo como podo, vale? E, polo tanto, xa lle digo, eso xa me parece bastante grave. Segunda cuestión que me parece grave. E por iso me alegro de que veña este pleno. Venderon vostede ese chan industrial a aproximadamente 5 euros metro cuadrado, por moito que haxa valoracións. Vaya vostede a mirar os precios públicos no que está vendendo Sepes. No concello veciño, o chan industrial para empresas que desexen vir a nosa comarca. Aproximadamente, non fai falla que mire, xa yo digo eu, aproximadamente 40 euros. Miren, gobernar é moitas veces decirlle que non, discutir, buscar o lugar máis axeitado, pero sempre hai que ter presente unha cousa. Nós estamos aquí para defender os intereses da cidade de todos os veciños e veciñas. E miren, hoxe poderíamos nós apoiar con o noso voto esta proposta que vostedes fan, pero eu quero lembrar a xente que ten que facer obras na súa casa por dificultades de mobilidade. Quero lembrar a toda esa xente que ten que rehabilitar a súa casa porque xa non cumpre as normativas vixentes. Quero lembrar a toda esa xente que non ten recursos para poder facer ese tipo de obras que sí pagan o ICIO. E, polo tanto, nós vamos a votar en contra desta proposta. Lembre vostede, señor alcalde, que aquí se goberna para todos os ferroláns e as ferrolás. E me alegro moito de que por fin, este tema veña a este pleno, porque creo que aquí estamos para debatir e creo que estas cuestións se deben de decir claramente. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Iniciamos o segundo turno. Concelleira de Urbanismo e Infraestructuras, ten a palabra. Moitas grazas. Bueno, o primeiro, señor Suárez, é dicir que esta é unha fundación de interese público, que precisamente se queremos manter canteira e ter equipos base, temos que tener instalacións. E logo que, grazas á nova ordenanza de títulos habilitantes que temos aprobada,
todos os clubs e entidades sociais da cidade poderán beneficiarse desta bonificación. Señor Mato, o noso proxecto de cidade foi o que presentamos a todos os ferroláns xa fai 2 anos. É o guión que seguimos diariamente. E a verdad me dá moita pena que voten en contra do crecemento do club da nosa cidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, que en primeiro lugar, decir que a Fundación sexa a que asina esta cesión é porque sería inviable que fose o club directamente, que decir, unha maniobra de arquitectura financiera, non é outra cousa. E logo que o deporte base do Racing de Ferrol foi reducido á mínima expresión, tamén unha realidade constatable. Tan constatable como Lincoln non dixo a frase que mencionou a señora Sanjurjo. Por último, nos, dende logo, celebramos que a entidade quede na cidade, pero insistimos, isto é unha entidade privada que se beneficia da exención dun tributo local do que o resto da cidadanía non se pode eximir. Por lo tanto, creemos que eso é injusto e que con eses 80.000 euros aproximadamente que vai deixar de pagar o Racing a Fundación Sociedade Anónima Deportiva de Ferrol, non sei como é exactamente a nomenclatura que asina esta proposta, pues se podría, por exemplo, pues ampliar o módulo das pistas de atletismo que quedou fora da cidade de deporte, a cubrición das pistas de tenis que quedou fora da cidade de deporte, ou outras actuacións nas que participan moitos máis nenos e nenas da cidade no deporte local que no Racing de Ferrol, que ao final o único que está propiciando é o fútbol de élite e está liquidando o fútbol de base. Por lo tanto, nos, dende logo, ninguén nos pode recriminar non ser racinguistas, eso, dende logo, aquí creo que os 25 podemos presumir diso, pero creemos que o deporte de base merece unha especial protección dende a responsabilidade da administración local. Non máis, gracias. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Como decía, eu creo que gobernar non é decir que sí. O primeiro que pasa pola porta é, dende logo, que non me entenda mal ninguén, o Racing non é o primeiro que pasa pola porta, pero vostedes improvisan unha e outra vez. Lembrolles que vostedes foron quenes quixeron modificar o convenio con Defensa para, precisamente, xerar chan industrial, algo no que nós poderíamos estar de acordo. Efectivamente, vostedes decían que os problemas das entidades deportivas da cidade se habían de resolver. Que problemas das entidades deportivas resolve esta nova cidade deportiva en Ferrol? Eu creo que, como xa lle teño dito na propia xunta de voceiros, é importante, e me alegro, de que o Racing decidira ubicarse en Ferrol, pero creo que o proxecto Racing se quere medrar e non confunda. Señora concelleira, eu xa teño dito públicamente, non son un gran seguidor de fútbol, pero non hai nada que me alegre máis que o Racing sexa como institución deportiva teña todos os méritos para poder chegar canto máis alto mellor. Pero por riba deso está a igualdade de dereitos que teñen todos os ferroláns e ferrolás a percibir por eses impostos que pagan servizos públicos para todos e todas. Por riba deso, por riba do seu sentimento racinguista, está que podan recibir eses servizos. E, polo tanto, eu creo que se vostedes gobernaran de outro xeito, se vostedes abriran espacios de debate para que todos poidéramos dar a nosa opinión, eu non teria que ter intervido neste pleno, señora Sanjurjo, e vou a volver a lembrar, mire, eu fun o anterior alcalde, vostede xa seguramente o esqueceu, non fun a ningunha soa comisión, pero creo que o seu actual alcalde tampouco foi a ningunha. Non me gustan as referencias persoais, pero xa yo vou a volver a lembrar nesta miña intervención. Xa sabe vostede que eu non son ni diputado provincial, traballo na empresa privada e dende o primeiro día de mandato non é que non vaya a súa, que me encantaría ir se dixera algo interesante, non vou a ningunha. Señor alcalde, gobernar moitas veces é decir que non. Tivemos un punto anterior no que se falou de Mafesa e vostede non foi quen de decir que non. E o señor Criado sabe
que moitas veces lle tiven que decir que non, pero sempre chegamos a un punto de acordo que creo que foi satisfactorio tamén para a entidade deportiva Racing de Ferrol. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Señora concelleira, breve turno de peche. Bueno, pues nada, simplemente para pechar, dicir que, bueno, con respecto al tema de investimentos en outras instalacións deportivas, nos ahora mismo temos un proxecto de inversión en todas as instalacións deportivas por un importe de 18 millóns de euros, moitas delas xa en licitación, que as obras van a comenzar en breves, entón eu creo que non hai que mezclar o que é a Cidade Deportiva do Racing coas inversións que fai o Concello de Ferrol no seu deporte base. Son dous obras diferentes. Sinceramente, nos agardamos que as obras da futura Cidade Deportiva do Racing comecen o antes posible e que todos os nenos e nenas da canteira do Racing podan disfrutar delas e desexarlle o mellor éxitos ao Racing de Ferrol, como sempre hemos feito, como sempre hemos loitado e como sempre levamos desde que entramos no goberno traballando con eles da man. Moitas gracias e nada máis. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor da proposta. En contra. Abstencións. A proposta é aprobada por 13 votos a favor, 7 en contra e 4 abstencións. Vamos ahora ao apartado de mocións. Hai dúas solicitudes de palabra. Polo tanto, vamos a alterar, se lles parece, como sempre, a orde do día polas solicitudes da palabra. A primeira delas é o punto número 12. Ten a palabra Rosa María Fernández. Hai unha das intervencións é un menor de idade, digo, por atención a súa necesidade de descanso, creo que sería mellor. Esa, sí. Ah, vale. O menor. No. Sí. Hola, soy Adam, tengo 3 años, estudio en el colegio de Catabois y llegué hace un año con mi familia, mis padres, mi hermana y mi hermano. Lo más difícil fue no saber hablar español. Lo más fácil fue adaptar el colegio, porque en el colegio los profes me ayudaron con el castellano. Por eso es muy importante tener profesores especiales para enseñarnos el idioma y poder integrarnos mejor. Muchas gracias a todos. É unha moción conxunta. Como facemos a orden? Venega, en primeiro lugar, ten a palabra a señora López. Perdón. Bueno, boa tarde e noite a todas e todas, os aquí presentes e os que nos estades a ver dende as redes. Como xa fixeron con antelación os meus compañeiros, dende aquí quero enviar tamén unha aperta enorme a nosa ben querida compañeira Nerea, de Ferrol en Común, que seguro que nos estará vendo e que desexamos que se reincorpore o antes posible a este pleno. Mil bicos, Nerea. E tamén agradecer, como non, a Adam a súa intervención e por explicarnos tamén as súas vivenzas e que, como podemos observar, o grande esforzo que iso implica aprender un novo idioma nun país tamén novo. Moitísimas grazas pola túa intervención, Adam. Bueno,
pois, volvendo xa a moción, xa non recordo cantos plenos levamos consecutivos traendo moción sobre educacións. Creo que 4 ou 5, se non lembro mal. E xa en todo o que levamos de legislatura xa non podería dicir. O caso que hoxe traemos aquí un tema que fala moito do que somos como sociedade. Bueno, máis ben do que a Xunta de Galicia construe para esta sociedade. Unha sociedade onde só os ricos teñen sitio na universidade privada, onde poden decidir en que escola vanse educar os seus fillos, que polo xeral non son colexios públicos, onde é unha sociedade onde a igualdade de oportunidades non existe. Porque sí, se lles enche moitísimo a boca ao goberno do Partido Popular na Xunta de que a xente regrese a Galiza, de que é importante, pero a xente migrante, cando chenga, non ten ningunha oportunidade, e menos no sistema educativo. Pero cando ese hándicap de cambiar de país se lle suba a problemática dunha lingua, das dúas linguas, o problema acrecéntase. E o problema é o goberno do señor Rueda non contempla ningunha medida extraordinaria para estas crianzas. Como moito, nalgúns centros hai algún programa de adquisición de linguas, pero non é máis que un parcheo, porque non hai profesorado asignado. Faise este programa quitándolle o profesorado xa pertencente ao centro as súas gardas. E o que se obtén é un mix de contidos diferentes para aprender a lingua con varias persoas. No último programa onde estiven, creo recordar que éramos cerca de 10 persoas, algo máis pode ser, que estábamos atendendo a esas crianzas. Pero toda esta precariedade xa nos ten acostumada a Xunta de Galicia. O Partido Popular aínda non asignou unha PT aos centros de Juan de Lángara e Esteiro. Bueno, unha PT para os dous, o sea, media PT realmente. Así que, a nada, as crianzas que necesitan apoio. Non os necesitan todos os días, necesítano a metade dos días. E que tamén repercute na precariedade do profesorario que depende do día que vai a un centro ou a outro. A maravilla da escola pública. Pero non porque estemos acostumados vamos a permanecer calados como fai este goberno, onde seguimos á espera de que a conselleira solicite esa PT ou que se convoque a Consello Escolar que xa solicitamos e que xa estamos rematando o mes de setembro. Pero que pasa co tema que levamos aquí? Pois dende que o noso grupo levamos máis dun ano solicitando que esta rapazada teña unha continuidade de aprendizaxe de linguas durante o verán, pero o verán pasado non puido ser, e a pesar de volvelo suxerir o setembro pasado, neste verán tampouco puido ser. Segundo as concelleiras, por diversos motivos, pero o verdadeiro motivo é que non hai interese. É por iso que os grupos da oposición unímonos para esta moción, porque a problemática vai a un aumento, xa que a pesar de ser ano tras ano máis as crianzas as que necesitan ese apoio que chegan á nosa cidade, que chegan ao noso país, necesitan dese programa especializado. E porque a pesar de ter este programa a Consellería de Educación non dota de ningún recurso adicional. Somos nós o profesorado o que vamos buscando ferramentas para traballar con esta rapazada. A realidade a realidade é que non se pode obviar. A educación ten que ser equitativa e ten que dar igualdade de oportunidade para todos. É por iso que nesta moción solicitamos varios puntos que desexamos que aprobemos por unanimidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Suárez. Bueno, moitas grazas. En primeiro lugar, das gracias a Soiña, que tivo que marchar a descansar para poder ir mañá á escola, e a súa familia por estaros aquí presentes a poñer en primeira liña un problema que ten índole máis ao lado educativo no social. En primeiro lugar, quero poñer de relevo que debe ser a política, este grupo formado por María, por Monse, por Nerea, realmente moi construtivo, do que deberamos tomar todos exemplo, a súa boa vontade de chegar a acordos onde o coñecemento cercano da problemática social pois deberá ser o modelo a seguir polo Concello en todas as xuntanzas, incluída a xunta de voceiros onde
pois os silencios son o imperante nesas reunións e o diálogo, por contraste, é o que impera nas reunións, que é o que dei abrallado entre estes grupos da oposición, que únicamente o que buscan é facer de Ferrol unha cidade máis inclusiva. Creo que realmente estamos a falar dunha problemática que ven derivada da estigmatización do que é diferente. Logo imos falar tamén do conflito de Palestina e de Israel, e creo que é algo que pode ter a súa relación, é dicir, o que non comprendemos, o que non entendemos, o condenamos directamente. Vemos como diariamente ou cando xurde un conflito social, enseguida, en primeira plana dos medios de comunicación, o que aparece é sinalar o que é diferente pola súa raza, pola súa nacionalidade, pola súa religión, etc. E creo que para eso estamos aquí, para combatir ese tipo de racismo, por decirlo directamente, que creo que é unha responsabilidade dos poderes públicos. En ese sentido, creo que temos as capacidades, os medios, os orzamentos para poder facelo. Evidentemente, cando a Xunta de Galicia nos vende que está facendo programas e plans de inversión lingüística, detraendo do horario dos docentes a súa responsabilidade para poder formar na lingua galega aos persoas que veñen de outra nacionalidade, o que está a facer é un lavado de cara, simplemente. E nós, como Concello, temos que dar unha resposta. Eu mesmo viven a experiencia como fillo nun clube deportivo onde 5 persoas de nacionalidade marroquí durante todo o ano non foron capaces de dicir nada máis a de pasa ou tira en idioma castelán. Creo que eso nos debe preocupar, porque eso deriva en que illemos a colectivos enteiros que os consideremos diferentes, eso non propicia o noso crecemento como sociedade. Por lo tanto, creemos que é necesario tomar medidas concretas, medidas que propicien que como políticos responsables dun mandato popular sexamos quen de garantizar que a igualdade sexa plena. Eso pasa pola lingua como un dereito que temos todos e todas a coñecer e a utilizar. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Grupo Socialista ten a palabra a señora do Pico Malde. Moitas grazas, señor Díaz. Nere, non queda nada por dicir, unha aperta forte, queremoste. En primeiro lugar, quero dar as grazas a Adán e a súa familia por permitir ser hoxe aquí, neste pleno, a voz de todos eses rapaces e rapazas sen voz. Un neno que, como tantos outros, e cada día máis, coas súas familias escollen Ferrol para emprender unha nova vida e novos proxectos. En segundo lugar, decirlle á concelleira de Educación que non estea a defensiva, que esta non é unha moción contra ela, senón máis ben unha moción que espera contar coa súa empatía como mestra, PT e boa coñecedora da situación que están a padecer os centros de ensino de Ferrol pola presenza cada vez maior de alumnado migrante. Ninguén pode negar os cambios sociais derivados desta realidade que influen no desempeño educativo nas nosas escolas. Nenos e nenas que moitas veces viven en circunstancias complicadas. O aumento da precariedade é un dato constatado polos docentes nos últimos anos. O traballo en condicións precarias dos proxenitores, agravadas polo endurecemento dos discursos extremistas e absolutamente desprovistos de sensibilidade cara a estas persoas, como de propoñer hai uns días no Parlamento, Soaralles, restringir a regularización de inmigrantes ilegais a través do arraigo. Por non falar da dificultade de acceso á vivenda, que tamén padecemos no noso concello, onde non deixan de subir os prezos dos alugueres, non hai vivendas sociais, e só se adxudicaron 5 vivendas no plan Rexurbe. E por riba de todo iso, moitas persoas migrantes atópanse cunha nova barreira inesperada, o idioma. Cando un non fala a lingua do país de acollida, todo se complica aínda máis. E o acceso a dereitos básicos como a sanidade, a educación ou o empleo vense altamente limitados. A escola é o reflexo do que sucede na sociedade e por iso é necesario dar resposta a esta situación. Nenos e nenas marroquís, ucraínos, rusos, paquistanís que descoñecen o castelán e o galego comparten aulas con rapaces e rapazas de case todos os países de Sudamérica que falan español pero descoñecen o galego.
e enriquecen a educación e a convivencia dos nosos fillos e fillas cada día, todos e cada un deles. É tempo de asumir, como cidadáns, as mudanzas que conleva o intercambio e a convivencia de culturas, pero tamén as responsabilidades. Necesitamos máis recursos, xa o dixen noutras ocasións. A educación e a sanidade non só son investimentos públicos, son apostas polo futuro dos nosos nenos e nenas. Son a prevención de problemas sociais que conleva a non adaptación. Son unha necesidade para formar cidadáns funcionais e productivos, integrados de pleno dereito na sociedade. Non queremos, nin eles queren ser perceptores de axudas á perpetuidade. Queren unha formación de calidade que lles axude a superar, en primeiro lugar, esa barrera idiomática, porque sen comunicación somos illas. O risco de illamento lingüístico que viven estes alumnos é real, porque as familias deses rapaces falan menos castelán ca eles. Un exemplo, a nai de Adam non fala castelán e a súa irmá apenas. Na súa casa continúan a falar a lingua materna e despois de 3 meses sen ningún tipo de reforzo lingüístico durante o verán, reforzo que levamos 2 anos solicitando nas comisións, moitos deles esqueceron o pouco que tiñan aprendido. Vostede sabe ben que o alumnado que necesita apoio aumenta o dobre de rápido que os recursos para atendelos e aínda así a Consellería quítalles un pete compartido a San Xoán de Filgueira e a Juan de Lángara. A miña compañeira trabucouse e dixo esteiro, pero sabemos ben do que falamos. É certo que o que estamos a demandar nesta moción non é unha competencia municipal, é competencia da Xunta, pero tampouco é competencia municipal o servicio de comedor e o asume o Concello. Non si? Por qué? Porque é bon para os nosos rapaces. A Xunta ten publicado un programa galego de acollida de apoio educativo de alumnado estranxeiro que contempla grupos de adquisición de linguas, pero vostede sabe que en Ferrol non hai ningún CEIP que o teña implantado, por moitas razóns, que falaremos se temos tempo despois. Por iso pedimos a implicación do Concello para abordar este tema tan sensible e tan real. Acaban de escoitar vostedes a Adam, que é un rapaz listo, desperto, atento, que aprende rápido, pero cada neno ten os seus tempos e os seus ritmos. Acabo xa. Mire, hai entidades de migrantes na cidade como Mobilidade Humana, que me consta que máis dunha vez ofrecéronse a colaborar co Concello para traballar en rede. Por que non aceptar esta proposta? Por que non establecer convenios estables con eles para proxectos de formación lingüística? Ou por que a señora a concelleira de Igualdade non lle axuda a crear un programa Xuntos Falamos? Non o digo con retranca, digo porque me parece estupendo que todo o mundo teña as necesidades cubertas, os distintos colectivos. Xuntos Falamos, con 60.000 euros teríamos para empezar. Se vostedes rexeitan coa súa maioría as peticións que traemos nesta moción, estarán a decirlle a todos esos nenos e nenas e as súas familias que non queren apostar polo seu futuro, que non queren axudar a quebrar esas barreras lingüísticas e que as oportunidades non son para todos. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señora do Pico. Por parte do Goberno, ten a palabra a Concelleira de Educación. Moitas grazas. En primeiro lugar, un saúdo a Nerea, como fixeron todos os meus compañeiros. Desexámoslle unha pronta volta. Boas tardes a todos. A atención ao alumnado estranxeiro é un reto, pero tamén unha oportunidade. Galicia debe recoller e integrar convertendo esta realidade nun motor de futuro. Pleno compromiso da Xunta de Galicia a este respecto e do Concello de Ferrol. En só 5 anos o número de estudantes estranxeiros duplicouse e seguirá medrando. Pasou de ser o 3,6% no curso 2021 a máis do 7,5% o curso pasado, aos que hai que engadir os fillos dos nacidos en Galicia. Para atendelos, a Xunta de Galicia puxo en marcha o Programa Galego de Acollida e Apoio Educativo ao alumnado estranxeiro, centrado en 2 piares fundamentais: a avaliación do nivel académico e a aprendizaxe da lingua. Neste marco, está ultimando un novo proxecto de inclusión que incorporará ao longo deste curso centrado en favorecer o intercambio cultural para que o alumnado poida coñecer e valorar a nosa cultura e as nosas tradicións con actividades relacionadas coa lingua, a música, a danza ou a gastronomía. Todas as persoas que chegan a Galicia veñen buscando progresar, como fixeron milleiros de galegos no pasado. No que respecta ao profesorado de apoio á diversidade, este curso temos o maior número de profesorado dentro do sistema, 31.756 docentes, máis que o pasado curso.
a cifra máis alta da historia, maila o contexto de caída demográfica con 4.255 alumnos e alumnas menos. As políticas educativas teñen lugar dentro dun mapa educativo que cambia cada curso. Os recursos deben adecuarse á realidade do sistema para atender o 100% das necesidades. Galicia ten o sistema educativo máis inclusivo de España. O 93,3% do alumnado con necesidades especiais está matriculado en centros ordinarios. Galicia é a comunidade equitativa máis equitativa de España. En canto ao que respecta aos rateos, en primeiro lugar, deixar claro que os rateos se cumpren seguindo sempre a normativa vixente. En segundo lugar, no caso de Galicia, estánse reducindo no marco do acordo. As baixadas, por suposto que teñen que ser progresivas. Baixan de 25 a 20 alumnos e alumnas por aula. A maiores da baixada dos rateos, destacar dúas medidas que actúan de xeito paralelo: ponderación do alumnado con necesidades educativas especiais dentro das aulas por 2 ou por 3, iniciativa pioneira e única de Galicia, e a baixada progresiva do número máximo de alumnos agrupados. Referente ao Concello, o Concello de Ferrol está adherido ao programa de formación de Secretaría Xeral da Lingua, cursos de introdución á lingua e á cultura galegas. Esta formación está dirixida a persoas que se achegan por primeira vez á lingua. O Concello encárgase da difusión co fin de captar ao alumnado por medio da apertura dunhas listaxes de inscripción. Pon a disposición un espacio no que poden desenvolver un curso a que poderán insistir un mínimo de 10 persoas e un máximo de 20. Nestes momentos, a técnica está pechando os horarios e datas para que este persoal que impartirá o curso para así comenzar a súa difusión da devandita actividade formativa e organizado coa Escola Oficial de Idiomas. Esta formación terá continuidade no curso en función da resposta das persoas destinatarias. Por lo que podemos ver, o Concello, ademais desta formación específica, está apoiando tanto ao alumnado como as súas familias estranxeiras e a lingua galega. Pola miña banda nada máis e moitas grazas. Pois moitas gracias, concelleira. Para a segunda volta ten a palabra a señora López González. Moitas grazas. Bueno, esta intervención poderíamos resumir con publireportaxe señora Cons, a prol da Xunta de Galicia. Claro que sí. Bueno, eu xa dixen que ao principio da miña intervención que a Xunta de Galicia, en este caso na voz da señora Cons, era todo vide, pero despois axuda ningunha. O programa de avaliación académica. Ese programa de avaliación académica é aquel que, vamos a ver onde poñemos, ten 16 anos, pero non ten os coñecementos adquiridos, vamos a intentar que vaya para terceiro da ESO. Claro, con nenos de 14, o que supón iso. E despois, claro, non chega porque non ten o idioma, e como non ten o idioma, non pode chegar os contidos, que por moi listo que sexas, e todo o mundo sabendo que 1 máis 1 son 2, se non sabes ler o que pon o enunciado, non podes facer o exercicio. Non o podes saber. Entón, sobre as cifras de profesorado, aumentou, bueno, creo que varias veces por varios sindicatos se dixo que iso foi falso o que dixo o conselleiro de Educación. E despois dígame, canto profesorado directamente asignado para a inclusión lingüística hai no seu centro solamente? 0. Eu digo eu, 0. En calquer outro centro? 0. Todo isto vai parcheado polo resto do profesorado, non é específico, é o que se quitan desas gardas e se pon, pois iso, ao mellor un mesmo neno a semana ten 5 ou 6 clases fora e con 5 ou 6 persoas diferentes. Polo tanto, que pode aprender? Pois moito, pero seguramente se tivera unha persoa asignada solamente para iso, moitísimo máis. E a actividade que está dicindo vostede, seguramente, non, porque non se nos indicou o horario e demais, estou segura que vai ser en horario de mañá. E os nenos non van poder ir. Está moi ben, para as súas familias está ben, pero neste caso estamos pedindo apoio
para os nenos que xa están escolarizados e para cando remata a súa escolarización en xuño continúen durante o verán para que en setembro non teñan lagunas e perdan o que aprenderon durante este curso. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Señor Suárez. Bueno, moi brevemente, porque suscribo completamente o dito pola señora López, únicamente dicir que máis alá de discursos manuscritos de propaganda electoral e da normativa vixente, o que temos na realidade das aulas dos centros escolares son rapaces e rapazas entre 10 e 18 anos que chegan ao noso país e que se ven abocados á marginalidade porque non existe ninguna política pública que promova a súa inclusión educativa. Eso é o que estamos a vivir día a día nos nosos centros públicos e negalo, pois, simplemente significa mirar para outro lado. Creo que deberemos afrontar esta problemática como responsabilidade e con orzamento, que é o necesario para que non se propicien estes guetos lingüísticos que están a dar a día de hoxe. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Moitas grazas, señor alcalde. Señora Cons, non escoita, xa llo dixen moitas veces, non escoita, leo que trae escrito e non escoita. O Programa Galego de Acollida e Apoio Educativo ao Alumnado Estranxeiro foi o que leu vostede, o prólogo, o proemio, sabémolo todos, pero sabe o que di, que eso non o leu, e no punto que fala de profesorado, en educación primaria será calquera mestre ou mestra con disponibilidade horaria. En educación secundaria deberá contar con disponibilidade horaria. Sabe vostede a cantas horas está o profesorado? A 20, non temos horas. Contamos coa boa vontade dos docentes que, se teñen algún oco, poden atender a un rapaz un ratiño. Eso non é dar clases aos migrantes. Eso non é un programa galego de acollida, eso é propaganda. O mesmo que é propaganda cando di o señor conselleiro que vai crear unha oficina de apoio ao profesorado para devolvernos a protección e a autoridade. Do mesmo xeito que di que, cuidado, a neutralidade ideolóxica nos centros é fundamental. Non vayamos falar do xenocidio de Palestina, non vayamos falar da macrocelulosa de Altri ou non vayamos falar de historia democrática. Señora Cons, tendiño unha man ao principio. Estamos falando de nenos como Adam. Vostede coñece ben a realidade. Non hai ningún problema. E, además, vostede sabe que nesta cidade hai moitos outros colectivos que precisan de atención, que non teñen onde ir. Sabe vostede ben de que falo? Está na súa man crear eses programas, eses talleres, o que seña, que dean cobertura a todas estas persoas que son cidadáns e cidadás de Ferrol, fillos e fillas de xente que vive aquí con nós cada día. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora do Pico. Señora concelleira de Educación. Nada máis que engadir, se está de acordo, votamos a moción por puntos, o 1 e o 3 e o 2 aparte. Turno de peche. López. Grazas. Encantaríanos, por unha parte, que vostedes non tendríamos problema en que vostedes votaran por puntos, pero tamén a realidade é que o punto 2 é o grosso. É o grosso, é onde está realmente o sustento desta moción. Pode o Pleno do Concello de Ferrol solicitar a Consellería de Educación da Xunta de Galicia que desenvolver problemas de inmersión lingüística inicial nos centros de ensino, e a 3 o Pleno do Concello de Ferrol insta ao Goberno Municipal a implementar un programa de adquisición de linguas dirixido a estes escolares, así como tamén desenvolver campañas de integración. Pero o grosso, sí, é o 2, que supoño que ese é o que non van votar a favor, é máis apoio escolar aos centros educativos con reforzo do profesorado especialista en atención á diversidade e nos centros onde a poboación migrante sexa maior, duplicando ese apoio, e redución de ratios nas aulas. Este é o grosso da moción. Este
se vostedes me din agora mesmo que van a aprobar este punto a favor, lles digo que votemos por puntos, non teño problema. Pero se é o caso de que non, vai ser que non. E despois, como xa dixo... Sí, vou rematar. Non falar do problema non significa que non existe, como xa tamén dixo o señor Suárez, pero tamén dicirlles unhas cousas. Unha cousa, se Ferrol crece e grazas á poboación migrante. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Vostede dirá como proponente si se pode votar en 2 bloques ou non. Xa lle dixen, se me contestan a que van votar. Bueno, pues se votan os seus propios termos. Votos a favor. Votos en contra. A moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 11 a favor. Pasamos á seguinte moción que ten solicitude de palabra. Ten a palabra don Fernando Ramos Armesto. Vaya, servir. Sí, Ismail Amir. Hola, buenas tardes a todos. Gracias por invitarme aquí al pleno del Ayuntamiento de Ferrol. Yo soy Amir Ismail, médico traumatólogo, algunos me conocen. Estoy trabajando aquí en el Hospital Arquitecto Marcide hace ya muchos años y que, bueno, tristemente estoy aquí. Tristemente porque vengo a hablar del genocidio de mi pueblo, el pueblo palestino de Gaza, que todos ustedes lo están viendo tristemente a diario en los medios de comunicación. Decirles que a estas alturas del genocidio, que dentro de unos días ya cumplimos 2 años, tristemente, todos los días bombardeados la población civil de Gaza, con la complicidad del mundo entero, podemos decir, del mundo entero, porque es un genocidio televisado en todas las cadenas de televisión. Todos los días asesinan niños, mujeres, embarazadas en Gaza. La cifra oficial de muertos en Gaza asciende a 70.000 palestinos asesinados a manos del ejército genocida terrorista de Israel, que no tiene nombre. Dice el genocida Netanyahu es el ejército más moral del mundo. No sé dónde está la moralidad, pobre moralidad, que si esa moralidad permite asesinar a tantos civiles, porque Israel sabemos que es un estado poderoso, que tiene armas nucleares, pero el pueblo de Gaza son civiles, no tienen armas nucleares, no tienen ejército. Entonces, a estas alturas del genocidio, pues llevamos 2 años, se han lanzado sobre la población de Gaza, sobre la franja de Gaza, lo que equivale, escuchen bien, lo que equivale a 4 bombas atómicas. 4 bombas atómicas que suministra la Unión Europea y suministra el gobierno de Estados Unidos, le suministra armas. Casualmente ayer en los medios de comunicación salieron 2 pilotos americanos humanos negándose a pilotar un avión de guerra cargado de misiles y de armas con destino a Israel. Y esos 2 ciudadanos americanos, pilotos del ejército, se negaron humanamente a pilotar estos aviones y allí ya los cogieron detenidos, esposados,
allí, delante de todas las cámaras de televisión. Gracias a estos dos pilotos y a mucha gente en Europa, me estoy dando cuenta que el mundo árabe, el mundo musulmán, seguimos bajo dictaduras, todo el mundo árabe, y todos los gobiernos árabes están bajo el gobierno, el monopolio del sionismo internacional. Gracias a, eso nos damos cuenta ahora, el pueblo libre europeo, los pueblos libres de Europa, de Estados Unidos, se manifiestan mucho más que en los países árabes a favor del pueblo palestino, en contra del genocidio del pueblo palestino, porque tienen más libertad, en principio, pero no tanta como en Alemania, que vemos algunas imágenes que llevan detenido en Alemania o en Francia o Inglaterra, que llevan detenido. Aquí en España todavía no pasó, pero puede pasar en cualquier momento, según quien gobierne, creo, en este país. Pero algunos los llevan detenidos como yo, que llevo esa cofía, pues en Alemania los llevan detenidos. O alguna camiseta como el que lleva el compañero Libre Palestina te llevan detenido en el Reino Unido. Bueno, la situación en Gaza es catastrófica, total. El genocida Netanyahu, pues en esta fase del genocidio, pues como ven ustedes, están empezando a derrumbar todos los edificios de la Franja de Gaza. El 90% ya no están de pie los edificios. Hace la semana pasada, derrumbaron a la casa de mi hermana de 5 plantas, casi 5 por 2, 12 pisos, donde vivían todos mis hermanas, o sea, mis 2 hermanas que siguen allí sufriendo, que en cualquier momento me dicen han muerto o la han asesinado. Y esos 2 edificios de 5 plantas los han bajado a escombros, lo han convertido a escombros. Y en diciembre del año pasado, un edificio de mis abuelos, donde vivían mis abuelos, también de 5 edificios, eso es, claro, de mi familia. El resto de la Franja de Gaza igual, está todo, lo han convertido a escombros, quieren aniquilarnos los judíos sionistas. Y allí en ese edificio de mis abuelos han muerto de mi familia 13 de mi familia, entre primos, sobrinos. Se salvó mi hermano, que estaba en el sótano, se salvó de milagro. Un primo mío salió con la pierna rota y de momento se está recuperando. Aprovecho, está aquí el consejero de Educación, están con la educación. En Palestina han asesinado de niños, hablando de niños, más de 30.000 niños palestinos han sido asesinados. Cuando empezó el genocidio, lo primero que ha hecho Netanyahu es cortar la luz y el agua y todos los suministros a los hospitales de Gaza. Ahí murieron también los recién nacidos que estaban en incubadoras. Les daba igual, les dio igual. En su momento al Biden, al Netanyahu y a todo el gobierno de Israel y a toda Europa, a todo el Parlamento Europeo. En el Parlamento Europeo creo que está prohibido salir como yo ahora, salir aquí a hablar con la bandera palestina o en la cofía, está prohibido. Eso nos quiere decir cómo es el monopolio del sionismo internacional, está controlando y pagando a los líderes europeos, a los líderes que no apoyan al pueblo palestino y a los líderes que no sigan las directrices del gobierno de Israel. Así que los niños de Gaza ahora han destruido, como estoy diciendo, han destruido los hospitales, todos los hospitales, han destruido todas las escuelas, los colegios. Ahora ya los niños palestinos ya llevan 2 años sin colegios, sin cursos, no tienen nada. Y también, aparte de eso, también han destruido las universidades. Todo lo que está de pie lo están destruyendo. Como dije antes, 4 bombas atómicas están cayendo sobre Gaza. Imágenes que vemos en la televisión nos recuerdan ni más ni menos a la Segunda, a la Primera Guerra Mundial. Gaza ahora mismo es un campo de exterminio, es un cementerio delante de los ojos de todo el mundo, pero nadie se mueve. Yo soy como médico traumatólogo, allí me llaman muchos compañeros. Hay miles de lesionados con las piernas rotas, las piernas amputadas. Están necesitando médicos especialistas y no nos olvidamos también de la hambruna en Gaza. La hambruna en Gaza, que
ha sido declarada por la ONU, ni más ni menos. Por la ONU que hay hambruna, no hay comida, no hay bebida, no hay aspirina, no hay nolotil, no hay termalgin, no hay vendas, no hay sueros para los lesionados. Los judíos, los israelitas, Netanyahu, el gobierno de Netanyahu, con Smotrich, Ben-Gvir y con la ayuda de todos los gobiernos occidentales que no rompen relaciones con Israel, son totalmente cómplices de este genocidio, porque si no fueran cómplices deberían cortar las relaciones internacionales con este gobierno, deberían cortarlo y no tener miedo, porque ahora estar con el pueblo palestino es ser humano, simplemente, no ver tanta muerte. Hoy a las 7 de la mañana, 7:30 que salí de casa, yo miro siempre televisión Al Jazeera porque estoy con mi familia a ver dónde van. A las 7 de la mañana ya son 30 muertos, ya son 30 asesinados. Y ahora por la noche pues hay 80 muertos, asesinados. Aparte de los lesionados, que no tienen dónde ir, no hay hospitales. Tenemos entre todos estar contra el sionismo internacional. El sionismo es terrorismo. El sionismo es genocidas. El sionismo es apartheid. El Estado de Israel es un sistema de apartheid total, que hay que luchar contra él, hay que acabar con él, porque el Estado de Israel ha sido ni más ni menos creado por la ONU, por una resolución de la ONU, y ha sido invento de la ONU por culpa del sionismo. Han elegido Palestina para crear un hogar a los judíos que estaban dispersos en el resto de Europa. No tenemos ningún problema con vivir con los judíos, pero lo que tenemos problema es vivir con los sionistas, los que quieren aniquilar y están aniquilando al pueblo palestino. Esta mañana me dice mi hermana que nos han dicho que tenemos que ir de Gaza. Mi familia vive, para que los veáis, o tiene alguna geografía, vive cerca del hospital Al-Shefa. Les han dicho que tienen que ir al sur, hacia Rafah. Pero dice, ¿y por qué les dicen que es una zona segura? Pero dice, no, de segura nada, porque cuando les dicen que una zona segura, luego van para allí y los machacan y los mandan misiles dentro de los coches y eso. Así que esa es la situación triste de Palestina, de Gaza, y que, como dijo un compañero antes, que estábamos hablando de una palestra sobre Palestina en el Ateneo, eso comparado con el holocausto nazi, es que el holocausto nazi no lo pudimos parar, pero el holocausto de Gaza sí que podemos parar entre todos. Así que les doy mil gracias por dejarme intervenir en el Ayuntamiento de Ferrol. Yo me siento también ferrolano porque llevo yo 33 años aquí en Ferrol ayudando a las familias de Ferrol. Soy médico de primaria, fui médico de primaria y ahora de traumatólogo. He operado muchísimos, ayudo todos los días y hago lo mejor para vosotros. Y que, por favor, os pido que hagan un gesto. Yo soy aquí la voz de todos los palestinos de Gaza y los palestinos de Cisjordania. No nos olvidemos de mis hermanos palestinos de Cisjordania que condenen el genocidio del pueblo palestino. Os pido a todos los concejales y cada uno ser humanos y ser valientes y votar con el corazón contra el genocidio del pueblo palestino, que se está muriendo, que hay hambre, no hay ni una gota de agua, no hay un trozo de pan para comer. Los niños se están muriendo de hambre. Los niños en Palestina, en Gaza, se están muriendo de hambre, señores. Y nadie se mueve. Hay una cosa que se llama Naciones Unidas. ¿Qué Naciones Unidas es esta? No son Naciones Unidas, son naciones desunidas. No puede ser. No puede ser que estemos asistiendo a este genocidio y no hacer nada. No podemos estar quietos parados. No puede ser. Eso no es de la humanidad. Ser del lado del pueblo palestino ahora es ser del lado de la humanidad. Y tenemos que parar a las genocidas. El presidente Trump de los Estados Unidos es un presidente que amenaza a los jueces del Tribunal de Justicia Internacional porque quieren condenar a Netanyahu y a Smotrich y a Ben-Gvir. Amenaza a los jueces del Tribunal Penal Internacional que si ya sabemos dónde vives, ya sabemos qué avión coges, porque como te atreves a condenar a Netanyahu, a condenar a te matamos. ¿Eso qué es? Eso ya es falta de todo. Ya no queda justicia, no queda humanidad ninguna. Así que
Les doy muchas gracias por escucharme. Ojalá que acabe este genocidio cuanto antes, que pare el genocidio y que pare la hambruna y que dejen entrar la ayuda humanitaria a Gaza y que los niños de Gaza que vuelvan a tener educación como cuando estaba yo allí, tener una vida social y que no nos consideren que somos animales como declaró un responsable judío sionista. Los palestinos son unas cucarachas, hay que matarlos, hay que acabarlos, hay que aplastarlos. Eso no es de una persona de este mundo y lo están haciendo en Gaza delante de todos ojos de nosotros y no podemos parar. Tenemos que defender a la infancia, sea donde sea. Los niños palestinos tienen derecho, como cualquier niño, a la vida, a la enseñanza, a vivir en su casa, en su país, en paz y tranquilidad, como cualquiera. Y todos los palestinos tenemos el derecho a la vida, a vivir en paz en nuestra tierra, que nos están robando, los americanos, los sionistas y todos. Así que os pido a los concejales, al Pleno, que también si pueden tener en consideración a faixa que pone una faixa con el apoyo al pueblo palestino contra el genocidio, si se puede colgar en algún sitio del ayuntamiento, porque muchos ayuntamientos en España, en Francia, la tienen colgada en sus ayuntamientos. Y tenemos que tener cuidado con el sionismo, con el lobby sionista. El lobby sionista está metido en todas partes. El lobby sionista nos está diciendo que no pongamos banderas en los hospitales, en los centros de salud. El lobby sionista está detrás de quitar las banderas en los plenos. El lobby sionista está en el Parlamento Europeo. El lobby sionista está en el Congreso americano recibiendo al Netanyahu con aplausos como si fuera un héroe, después de haber asesinado a más de 50.000 palestinos. Así que no extiendo más. Es una situación triste y ojalá la vemos solucionar, ojalá que sea mañana, que acabe el genocidio y que acaben de matar y que llegue la comida y la ayuda humanitaria a Gaza, la agua, la comida, la medicina y todo. Nosotros aquí, Ferrol con Palestina, hay una plataforma Ferrol con Palestina, salimos todos los lunes haciendo cazoladas, llevamos un cazuelo, una cuchara y hacemos ruido, y esos ruidos son las gargantas de los niños de Gaza que están muertos de hambre. ¿Quién los está matando de hambre? Los judíos sionistas de Israel, liderados por Netanyahu, por Trump y por toda la mayoría del Parlamento Europeo. La Ursula von der Leyen también es otra sionista, está totalmente de acuerdo con el Netanyahu y con la política del gobierno de extrema derecha de Israel, que solo sabe matar y matar. Las 4 bombas nucleares que están encima de Gaza y cada día más y más. Ojalá que se acabe el genocidio cuanto antes. Muchas gracias a todos. ¡Viva Palestina! Moitas grazas, Amir, pola súa intervención. Imos a iniciar a moción dos grupos municipais Socialista e Ferrol en Común en relación ao apoio ao pobo palestino. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Pois efectivamente, creo que está todo dito, non? Creo que a historia nos ten demostrado en moitas ocasións que, claro, facerlle fronte á infamia ten que ter sempre, pois, a capacidade de identificala rapidamente, non? O que está a suceder nestes intres no Estado de Palestina, en Gaza, Cisjordania, creo que daría para un volumen novo do que aquel argentino Jorge Luis Borges decía, a historia universal da infamia. Netanyahu seguramente tería que adicarlle, pois, un volumen completo, non? E por iso, eu que non, noso grupo, que non é un grupo que propoña moitas mocións que non teña que ver estritamente co Concello de Ferrol, trouxo cos compañeiros de Ferrol en Común
pois esta moción ao pleno. Eu creo que lamentablemente hoxe xa sabemos que non se está facendo o suficiente, é evidente, xa chegamos moi tarde, é indecente, é intolerable, é unha barbarie que, como ben se decía, está a suceder diante dos nosos ollos, non? Si cada un de nós, cando falamos de extremismo ou cando estamos a falar de xenocidio, non? Pensáramos que algún deses nenos que vemos correndo, ensangrentados, e pensáramos nun fillo noso, seguramente teríamos moito máis sinxelo ter unha posición clara, non? E creo que deso se trata, non? A política é un oficio digno, creo que a dignidade dos que estamos aquí tamén ten moito que ver con que este é un espazo para dialogar, e creo que todos, de algún xeito, podemos tener ou ter ideas diferentes, como quedou patente, non? Nos debates que fixemos, pero nesto creo que a equidistancia non ten ningún sentido. E por iso convido a todos os membros desta corporación, por que non, a que nos xuntemos e que teñamos unha maioría hoxe que permita que dende aquí, dende este pequeno lugar tan lonxe de onde está sucedendo esa barbarie, pois podemos decir que apostamos pola multiculturalidade, pola convivencia dos povos, pola paz e, sobre todo, por frear algo que, a verdade, non ten referencias recentes, non? Falouse aquí do xenocidio durante a Segunda Guerra Mundial, pois agora estamos, como tamén se dixo, a tempo de, non a tempo de recuperar esas vidas que se perderon, pero sí a tempo de decir, dar un berro ben alto e decir que isto non pode continuar. E pola miña parte máis nada, solicitar o voto favorable de todos os grupos políticos. Moitas grazas, señor Matos. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, a estas alturas da historia que estamos a vivir é complicado falar. Creo que estamos nunha situación de barbarie total e absoluta que nos denigra como seres humanos. Eu primeiro quero dar as grazas ao doutor por falar hoxe aquí. A verdade é que xa no anterior pleno nos desgarrou o seu berro de que tiña 30 familiares, creo que eran perdidos por culpa desta barbarie, desta masacre. Eu hoxe levanteime pola mañá a 7:15 con luz eléctrica, coa cobertura do móvil, quentei o desayuno, preparei os nenos para a escola, prendín a televisión, cousas ningunha delas que poden facer en Palestina, e vin un neno de 8 anos descalzo levando a outro de 2 anos buscando os seus pais. Creo que esta situación xa excede do político, de esquerdas, dereitas, etc., senón é unha cuestión que estamos a vivir un crime de lesa humanidade. Creo que isto é algo que calquera pode poñer en riba da mesa, xa non estamos a falar do que debemos defender como pegatina de partido político, senón que estas persoas que levan cada luns loitando, que lles honra esas caceroladas, poñendo voz ao povo palestino dende unha cidade pequena, pero que se sumamos moitas cidades pequenas facemos un mundo grande, pois creo que é necesario que nos posicionemos, que non utilicemos argumentarios de partido para defender o que debe ser o mínimo que se debe exixir a unha civilización que, dende logo, a mí me avergoña como civilización occidental os que os nosos mandatarios están a facer. E creo que, como corporación, podemos agora tomar a decisión de ser exemplares con unanimidade ou sustraer ou traer a debate circunstancias que suceden noutros ámbitos, sexa Parlamento Europeo, sexa ONU, sexa Congreso dos Deputados, e ser ruíns e non saber do que estamos a falar, que é protexer as vidas humanas, protexer os mínimos dereitos que ten un pobo que se chame como tal, coa súa lingua, coa súa cultura, coa súa identidade. Pois debemos decidir agora se estamos á altura da historia ou queremos ser únicamente servos dos mandatos que nos ditan dende outras instancias. Por lo tanto, eu creo que temos que ter consciencia de que o que está a acontecer en Palestina é que se está a establecer
unha xaula onde seres humanos están a sufrir unha masacre total e absoluta, que xa morreu a población equivalente á cidade de Ferrol, que imaginemos que pasaría se nun só día 65 ferroláns perden a vida. Creo que é un exemplo bastante gráfico do que representaría a nivel de impacto social esas mortes que non discriminan entre civís, entre exército que non existe porque non existen armas, entre maiores de idade, menos de idade, mulleres, persoas maiores. E que pasaría se eso acontecese na cidade de Ferrol? Pois creo que un ser humano vale tanto a súa vida en Gaza, en Cisjordania, en Ferrol ou no lugar en que sexa, e que non debemos pregarnos o que é a xeopolítica dende a perspectiva capitalista que únicamente nos conduce a denigración como seres humanos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Saudar en primeiro lugar a todas as persoas que están neste pleno municipal para sumarse a unha causa que creo que despois de máis de 2 anos de comportamento inhumano dun goberno como o goberno de Israel en Gaza, é inmoral que non sexamos capaces de condenar de maneira unánime o xenocidio en ese lugar do planeta. A ONU creo que xa fala de 70.000 asasinados e asasinadas, cerca de 40.000 nenos e nenas, producto non de danos colaterais, produto dunha estrategia militar baseada na intención de convertir aquelo nun ermo, nun deserto. Para isto, o que están bombardeando son escolas, bombardean hospitais, campamentos de refugiados e impoñendo bloqueos que creo que a día de hoxe calquera de nós debería considerar como inhumanos e que únicamente o que pretenden é matar de fame e de sede a toda unha poboación. Penso que a estas alturas non podemos seguir calados e caladas diante do que está a acontecer e penso que temos a obriga de actuar para frear este exterminio, porque Israel leva máis de 50 anos violando o dereito internacional, leva máis de 50 anos ocupando o territorio palestino e leva máis de 50 anos masacrando a súa poboación coa absoluta impunidade da comunidade internacional. Unha complicidade que chega até os nosos días e que creo que o pobo galego sempre discutiu, porque aquí levamos tempo sendo solidarios con Palestina, con movilizacións continuas na rúa e nesta cidade despois de todo este tempo, con actitudes como as que aconteceron na Volta Ciclista, denunciando a participación de equipos sionista e facendo o que os gobernos non fan, que basicamente é defender os dereitos humanos. Esta actitude dos galegos e das galegas creo que se confronta co comportamento de institucións como este Concello, como o goberno desta cidade, que se negou a convocar un minuto de silencio, como así aconteceu en outros concellos do noso país, que segue negándose a pendurar unha bandeira da fachada do edificio municipal e de comportamentos como do Partido Popular que chegan a recibir o embaixador de Israel no Parlamento e na Xunta de Galiza despois de máis dun ano de masacre. E creo que deberíamos empezar a ser conscientes de que o que acontece en Gaza e o que está en xogo en Gaza non é só a supervivencia do pobo palestino. En Gaza está en xogo a supervivencia da humanidade fronte á barbarie. E o silencio é un silencio cómplice. Creo que non hai dúbida da posición e do compromiso do Bloque Nacionalista Galego con esta causa. Temos xa presentado 2 iniciativas a este pleno municipal,
con este obxectivo. A máis recente, no pleno do mes de maio deste ano, temos votado a favor de propostas de outros grupos, como as que teñen presentado organizacións políticas como Ferrol en Común, e lamentamos que esta que hoxe se nos trae aquí non pudera ser susceptible de propoñer, cando menos, un acordo unánime tendente a condenar o xenocidio do pobo palestino, o exterminio do pobo palestino, porque desta proposta que se nos achegou e que desde a nosa organización política tentamos conciliar, cando menos hai dúas cuestións que nos non podemos aceptar. A primeira, equiparar as víctimas e aos verdugos. Non podemos, a estas alturas, como ben dixo o académico chino a este vídeo que durante esta semana se difundiu a través de diferentes medios diante dun militar israelí, non podemos seguir aceptando a propaganda do Estado de Israel na cal equipara as víctimas cos verdugos. E desde o Bloque Nacionalista Galego non o imos aceptar. E tampouco creo que a estas alturas, desde isto que vostedes chaman Unión Europea, que non Europa, desde isto que vostedes chaman Occidente, teñamos a necesidade de considerarnos moralmente superiores para decirlle aos palestinos, remato, para decirlle, creo que sería interesante que podamos explicar o noso voto, remato. Creo que non estamos en este momento en situación de considerar que isto que chamamos Occidente ten a superioridade moral suficiente para decirlle aos palestinos e as palestinas que o que queren para o seu futuro. E creo que o primordial é que asumamos como estados que levan tolerando este tipo de actitudes durante todo este tempo, en primeiro lugar, a necesidade de que este pobo poida sobrevivir no futuro e despois que os palestinos e as palestinas decidan o seu futuro con total liberdade e non dicíndolles desde aquí que o que deben ou non deben facer nun momento no cal a nosa ou a legitimidade deses estados creo que está bastante en entredito. Moitísimas grazas. Únicamente hai outra ronda, pedir únicamente decir que se solicita votación por puntos, gustaríame que se me aclarase na próxima. De acordo, señor Rivas. Señora Pieltain, polo grupo. Moitas grazas, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Un saúdo moi especial a toda a xente, a todos os veciños que están todavía aquí no Salón de Plenos. Súmome a esa aperta masiva a Nerea, engado un bico porque sabe que a quero ben e estou desexando que volva a estar con nós. En segundo lugar, se mo permiten, gustaríame dirixirme a Mir, agradecerlle a súa intervención que nos dera testemunha da súa situación persoal, que é unha situación pola que ninguén debería pasar. Toda a morte de un ser querido é dura, pero eu creo que nas circunstancias que contou hoxe aquí e onte na radio, creo que é brutal e que debe deixar unha huella imborrable. Indo ao motivo da moción, a violencia e a devastación que está sufrindo o pobo gazatí é totalmente terrible e totalmente inadmisible. Cada día vemos miles de familias que conviven coa dor, que conviven co medo, coa deshumanización e coa desesperanza, sen saber que vai ser do seu futuro ou se van a ter algún tipo de futuro. Por iso, sei que todos os que estamos hoxe aquí estamos de acordo en que esta masacre ten que rematar e condenamos todo tipo de violencia. Como ben se di no punto segundo desta moción, Ferrol manifesta, como non pode ser de outro modo, a súa solidaridade con todas as víctimas desta violencia incontrolada.
A morte de civís é totalmente inaceptable. Deixar a xente sen fogar é inaceptable. E permitir que a poboación pase fame é inaceptable. Por iso, dende este grupo, condenamos firmemente o que está a pasar e cremos urxente e necesario exixir un alto ao fogo permanente que poña fin de inmediato á perda de vidas humanas. Exixir a liberación dos reféns porque ningunha familia debe vivir coa angustia do secuestro dos seus seres queridos. Exixir a apertura segura e sostida dun corredor humanitario e que poidan chegar as medicinas e os alimentos. Exixir o refuxio para quenes teñen tanto o necesitan. Creemos que debe facerse, ademais, un chamamento conxunto á comunidade internacional para que se intensifiquen os seus esforzos diplomáticos en favor da paz, para que actúen con urxencia fronte á gravísima crise humanitaria que se está a vivir, para que apoien as investigacións imparciais e independentes por parte de organismos internacionais sobre a matanza indiscriminada que está a producirse, e que traballen moito para conseguir unha solución política baseada na convivencia pacífica e segura dos dous povos. Tamén cremos que a lexítima defensa debe ter uns límites e que non deben sobrepasarse nunca. Nunca, e que en ningún caso poden xustificar ataques indiscriminados contra civís nin a vulneración do dereito internacional humanitario. E do mesmo modo cremos que o terrorismo debe ser perseguido dunha maneira contundente, porque toda forma de terror, toda forma de violencia non ten ningunha xustificación. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno agora, segundo turno do Grupo Socialista, señor Mato. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, creo que o señor Rivas terá ocasión de explicarme, non? Porque pensa que algo que en ningún caso, se así se traduce da moción que presentamos, equipara víctimas e verdugos. Eu creo que foi un claro suficiente. En todo caso, o que non quixera é que hoxe se falara aquí de se entrara nun debate nin semántico, nin... Creo que foi un claro a decir que nós o que defendemos é o multilateralismo, a paz e o diálogo para resolver os conflictos. E creo que é evidente que tamén non hai por que rasgarse as vestiduras o que está a suceder en Palestina. Non hai dous exércitos, un contra outro xa sería grave e lamentable. Hai un exterminio dunha poboación que está indefensa, nenos e nenas que están a morrer. E xa sei, por suposto, que eso non... Aquí, este pequeno xesto que estamos a facer aquí hoxe non vai a servir seguramente para parar ese ogallá, pero sí que vai a servir para dar unha imaxe de que a infamia, a equidistancia, o normalizar situacións como as que están a suceder en xeral son o principio dunha Europa peor, dun mundo peor e unhas circunstancias que xa se produciron no pasado. Si non queremos sociedades desestructuradas, nas que non admitamos o diferente, nas que non se poda falar e dialogar, temos que poñer os pés na parede. Eu, de verdade, non vin hoxe a facer política, inda que aquí estamos todos facendo política. Hoxe vin a reclamar entre todos algo que decía Amir Ismail: humanidade. Como mínimo, reivindicar o noso dereito aquí, todos os 25, a defender a convivencia. Simplemente. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, eu, sinceramente, sen ningún tipo de acritude nin sarcasmo, señora Pieltain, agradecelle o cambio de posicionamento respecto a este conflito. Eu recordo na anterior moción onde se presentou neste pleno que tamén interviu o propio doutor. Vostede dixo no medio do seu grupo que jamás estaba utilizando os nenos como escudos humanos, algo que realmente
é tremendo, porque, como ben dixo o señor Mato, aquí non hai dous exércitos, hai un exterminio. E, bueno, agora agradezo que, ainda que non o mencione, recoñeza que o que estamos a vivir coa connivencia das democracias occidentales é un xenocidio. O que pasou entre 1940 e 1945 o estamos a vivir agora noutra zona xeográfica. Eso é o que está a acontecer. Entendo que é difícil entender que un lugar próspero, fértil, productivo, pois teña a nenos e nenas morrendo de fame. Creo que eso nos debe remover as conciencias. Non podemos permanecer impasibles ante un presidente surrealista da primeira potencia, en teoría, mundial, dicindo que quere facer un resort como se Gaza fose Benidorm. Creo que eso nos debe remover como seres humanos, máis alá do que pertenzamos a unha ideoloxía concreta, e creo que o que estamos a falar aquí é de solidaridade cun pobo que quere ser borrado do mapa, sen máis. É o que está a acontecer. A paz pola forza. Que clase de expresión é conseguir a paz pola forza? Creo que eso xa nos debe facer percibir que o que estamos a vivir é a imposición dun réxime totalitario e que é un anticipo, que hoxe é Palestina, pero mañá poden ser outros povos, e que estamos nunha dinámica que creo que temos que empezar a mudar pola base, por abaixo. Este é o mellor momento, polo menos na cidade de Ferrol, para demostrarlo, nada máis. Moitas grazas, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Pois, ben, señor Mato, pois mire, basicamente me refiro ao argumento que esgrimiu o Partido Popular na súa intervención cando pretende equiparar a liberación dun supostos reféns co que está acontecindo en Gaza. Creo que a estas alturas é inaceptable ese tipo de comportamentos, e na miña anterior intervención facía mención a ese vídeo na que se explica ou se ve como un académico chino lle censura a ese militar israelí ese tipo de argumentos. Eso é simple propaganda, e que vostedes inclúan ese tipo de cuestións na proposta creo que no momento actual non é a mellor alternativa. Nos lle propuxemos, e creo que ese é o obxectivo e o que deberíamos estar buscando aquí, unha condena unánime do que está acontecendo en Gaza, unha condena unánime do xenocidio do pobo Israel sobre o pobo palestino. Eso é o que lle propuxemos, e eso é o que lle volvemos a propoñer no momento actual, porque creo que sería moi bo, que sería interesante para todos e para todas nós, que puderamos sair cunha proposta que cando menos defenda a humanidade por diante da barbarie, sen entrar en outro tipo de disquisicións que vostedes poderán ter a súa opinión e outras organizacións poderán ter a súa, pero creo que ese tipo de debates a día de hoxe e no momento actual non é nin as circunstancias para poder dalas, nin creo que apeteza moito falar dese tipo de cuestións diante do que estamos a vivir todas e todas todos e todas nós. Sería cando menos liberador que nunha cidade como Ferrol puderamos ser conscientes todos e todas do que está acontecendo en ese territorio como é Palestina. E para iso compre que cando menos sexamos conscientes de que é o que está acontecendo ali. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señora Pieltime. Moitas grazas, señor alcalde. Señor Suárez, sinto enormemente que creo que nunca, que sempre han errado na nosa posición, porque sempre condenamos a violencia, sempre amosamos a nosa repulsa coa masacre que se está a producir, sempre en todos os plenos, sempre estaremos a favor da búsqueda e execución das solucións que leven a conseguir que non se produza ningunha morte máis de ningún inocente, e tomando prestadas as palabras de Amir, a mensaxe creo que debe ser humanitaria e non política.
Fíxense, onte escoitando na radio o dixo, estou totalmente de acordo, é un tema humanitario. O realmente importante é facer todo o que estea nas nosas mans para que ningunha vida inocente volva a perderse. O señor Rueda dixo onte que non é cuestión de cidadáns de primeira ou de segunda, de vítimas de primeira ou de segunda, é que o que votamos favorablemente é a repulsa contra todo tipo de violencia, veña de quen veña. Temos que ser conscientes de que jamás non é Palestina, do mesmo modo que Netanyahu non é Israel. Non podemos confundirnos. Desgraciadamente, encontrámonos ante a matanza indiscriminada de civis palestinos e israelís. Unha matanza que non pode ser permitida. Estamos ante unha verdadeira crise humanitaria. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Pieltain. Turno de peche, señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, en definitiva, se o precisa, señor Rivas, si Ferrol en Común está de acordo, cambiamos o que vostede queira. Se lle dixen que non vimos aquí, nin presentamos esta moción para facer política. Non? A verdade é que vostede a mí me sorprende porque creo que fun clarísimo. Mire, para nós calquera tipo de violencia é repulsa, pero en ningún momento falei nin de opresores nin oprimidos, nin de nada deso. Eso vostede sí que veu hoxe aquí a facer política, pero creo que nin é o momento nin o lugar, porque é certo. Non cambia as miñas palabras que estou dicindo eu, señor Rivas. Teña un pouquiño de respeto. As vítimas son vítimas. As vítimas son vítimas. E o que está facendo Israel, se ten algunha dúbida, en Palestina é un xenocidio. Pero as vítimas son vítimas. Lamento que non cheguemos a un acordo, porque creo o que haxa que mudar desta moción, creo que a lo menos nos poñería un pouco na senda de defender valores que creo que todos compartimos. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas. Sobre a votación por puntos, señor Mato. No, eu únicamente, diante deste ofertamento que xa lle fixemos anteriormente, o que lle pediría é que retire o punto no cal se fala a liberación de todos os reféns e do acceso libre, e que retire o punto de a constitución de dous estados diante da situación que estamos a vivir agora, e que o que compre é denunciar o xenocidio que está acontecendo en Palestina. Se o Partido Socialista considera oportuno retiralas, nos aprobaremos a moción por unanimidade. Bueno, por unanimidade, votarémola en conxunto. Moitas gracias, señor alcalde. Pois non os vamos retirar, porque as vítimas son vítimas como xa yo decía. Eu sempre estou pensando nas vítimas, señor Rivas. Gracias. Señor alcalde, disculpe, olvidéme antes de solicitar a votación por puntos. Moi ben. Hai votación por puntos ou non? Votamos por puntos. Votos a favor. En contra. Punto 1, votos en contra 13, 11 a favor. Punto 2, votos a favor. Votos a favor, unanimidade. Punto 3, votos a favor. Punto 3 a favor, son 21 e 3. Pero non votaron. En contra, abstencións. Punto 4, votos a favor. En contra, abstencións. No, punto 2, abstención. Sí, creo que... No, porque dicen unanimidade, no, por culpa mía que dicen unanimidade, sí. Perdón. Abstención 3 e votos a favor 21. Vale. Punto
5 votos a favor. Unanimidade. Punto 6 votos a favor. En contra. 13 votos en contra, 11 a favor. Punto 7 votos a favor. Unanimidade. Pues, Pasamos á seguinte moción. Voy a hacer un máster. Vamos a ver. Que o punto 9, verdad? 9. Punto 9. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galiza no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe mediante unha política de prevención e unha xestión integral do medio. Señor Rivas, ten a palabra. Grazas, señor Rei. Ben, presentamos esta moción diante do que ten acontecido ao longo do mes de agosto no conxunto do noso país e sobre todo diante da actitude que mantivo o goberno do Partido Popular para xustificar e para actuar diante do contexto no que vivimos todos e todas como unha emerxencia e como un crime ao respecto do noso país e do noso territorio. Os argumentos que se esgrimen por parte do goberno da Xunta para censurar e justificar o que ten acontecido creo que a día de hoxe non nos cree ninguén e non deixan de ser a causa de a situación na que vivimos durante ese mes de agosto o produto dunha política forestal absolutamente neglixente que foi cómplice co que ten acontecido neste país durante os últimos anos con constantes vagas de lumes que fan que a día de hoxe o noso territorio permaneza abandonado sin ningún tipo de xestión e que administracións como o Concello de Ferrol sigan mirando para outro lado no contexto en que se atopan moitos dos nosos espazos naturais sin que se tomen ningún tipo de medida para poder paliar e prever situacións como as vividas ao longo de todos estes días e estas semanas do mes de agosto. Penso que creo que vai sendo hora que por parte do Partido Popular e da Xunta de Galiza se asuma que para poder evitar este tipo de situacións é necesario desenvolver unha política forestal que permita a xestión deses recursos en función das nosas necesidades, poder recuperar todos eses espazos e deixar de ter abandonado o noso territorio sen ningún tipo de medida e non só sen ningún tipo de medida, sino desenvolvendo prácticas e políticas que a fomentan e incentivan a plantacións de especies que son moitas veces a causa e o incentivador de a propagación destes lumes como pode ser o eucalipto e a súa propagación por todo o noso país únicamente co obxectivo de que empresas como ENCE poidan seguir facendo negocio grazas á explotación deste recurso que a través destes mecanismos resulta barato e de fácil acceso. Creo que vai sendo hora de que podamos desenvolver unha política forestal tanto de planificación como de prevención e que se empecen a adoptar medidas tanto no ámbito local como no ámbito autonómico. Con ese obxecto presentamos esta moción que agardo todos e todas vostedes teñan a ben aprobar para poder cando menos poñer un punto de inflexión tendo en conta o acontecido ao longo das semanas pasadas. Moitísimas grazas. Moitas gracias, señor Rivas. Por parte de Ferrol en Común ten a palabra o seu voceiro, señor Suárez.
Moitas grazas, moi brevemente, únicamente dicir que imos votar a favor desta moción do Bloque Nacionalista Galego e dicir que o tema de evitar esta vaga de lumes forestais únicamente ten unha consecuencia, que dicir que o recorte de orzamentos destinados á prevención son os que producen esta circunstancia, propiciar a industria que fomenta o cambio climático tamén dá lugar a esta vaga de lumes, e recortar en cadros de persoal dos cadrillas de bombeiros que durante o inverno deberán manter os nosos montes, pois tamén propician que esta circunstancia se dea. Por lo tanto, creo que é obvio que máis orzamento propicia menos lumes e o que a Xunta de Galicia non quere ver prefire investir noutras materias como, por exemplo, Altri. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Polo Grupo Socialista ten a palabra o señor Mato. Pois moitas grazas, señor Teniente Alcalde. Efectivamente, este é un tema que cada vez máis pois temos que padecer, xa non solamente aquí en Galicia, sino en toda España, que ten moito que ver, bueno, pois con como afrontamos, por decir así, a política forestal no noso país. Eu creo que as imaxes que vimos estes días pois ao longo de toda España non nos deberían de deixar tampouco digamos inermes, non, fronte a algo que vai a ser cada vez peor. É evidente que as políticas de crecemento de alguna maneira, o non ver as cousas con carácter inmediato e non ter presente, non, que o planeta está en risco, ás veces traen consecuencias que no momento no que se desencadean pois son tremendamente dramáticas, non? E, polo tanto, decir que imos apoiar a moción do Bloque Nacionalista Galego, tamén traer este pleno o recordo a todas aquelas persoas que estiveron a traballar con tantas dificultades para poder facerlle fronte a esta vaga de lumes, non? Nomeadamente as brigadas, nomeadamente a UME, nomeadamente a veciños e veciñas que fixeron o que poideron, pero con iso non basta, non? Eu creo que temos que desenvolver políticas forestais razoables, temos que sacar de alguna maneira conclusións e, dende logo, que agora que xa sabemos cales son as consecuencias e levamos moitos anos padecendo pois estes lumes, poder dispor dos medios que son necesarios para poder facelo. E lembrar que cando se producen este tipo de catástrofes en xeral, pois é malo que xurdan debates políticos, pero aínda é peor que unha vez que rematan non se tomen medidas. E, polo tanto, creo que temos que facer un chamamento aquí tamén, neste Concello, as poucas competencias que temos, pero algunhas temos, para tamén manter limpos os nosos bosques que, aínda que nos custa a veces velo, son a maior riqueza que temos, esa biodiversidade que fai pois de Ferrol, de Galicia, este lugar tan excepcional. Por a miña parte máis nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Mato. Por parte do Goberno ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente. Moi boas a todos. Creo que estamos a falar de un tema serio, moi serio. Aquí non estamos para facer partidismo nin para vender ideoloxías. Aquí estamos para traballar e mellorar a vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. En primer lugar, vaya por diante o noso máximo reconocimento aos veciños e veciñas que loitaron duramente contra o lume. Aos voluntarios de Protección Civil, que ademais de voluntarios, que arriscaron as súas vidas por axudar a extinguir os lumes. Aos operarios da Xunta de Galicia, onde bombeiros de toda Galicia traballaron arreo da extinción dos lumes. Efectivamente, o pasado mes de agosto sufrimos unha vaga de lumes na nosa comunidade, sobre todo na provincia de Ourense.
Perante iso, a Xunta de Galicia non descansou nin un segundo, priorizando en primer lugar as persoas, en segundo lugar os bens materiales como as vivendas dos veciños. Así, tamén requireuse a toda a colaboración das administracións, desde as locais hasta as centrales, se activaron todos os medios e recursos disponibles. 400 persoas foron evacuadas das súas vivendas. 2.000 persoas foron confinadas nas súas casas para evitar riscos personais. Por desgracia, foron 144 vivendas afectadas. Desde a Xunta de Galicia duplicouse o orzamento desde o ano 2017 por medio do Plan de Prevención de Defensa contra os Incendios Forestales de Galicia, ascendendo o orzamento a 200 millóns. 50 millóns e medio para a prevención e 39 millóns para a extinción de incendios. 110 millóns para mellorar as mellores laborales dos personal. E mentre seguimos aínda esperando que o Goberno Central amplíe as súas escasísimas axudas. A ninguén se lle escapa que dende a Xunta de Galicia desplegouse o maior dispositivo que poidamos recordar na nosa historia. Máis de 200 bombeiros e Protección Civil todos os días sofocando os lumes. 343 efectivos en brigadas municipais cada día. 380 motobombas operativas, 39 bulldozer, 12 batracios, máis de 30 medios aéreos. E a todo eso sumouse agentes medioambientais, Policía Autonómica, a UME e demais forzas e corpos de seguridade do Estado. Poderán comprender que non podemos votar a favor desta moción partidista cando desde a Xunta de Galicia fixéronse todas estas incrementos e esforzos para loitar contra os lumes, ampliando o orzamento, multiplicando medios e tomando todas as medidas necesarias. Non podemos esquecer tampouco que a maior parte dos incendios foron provocados chegando a detectarse 673 puntos de lume a unha media dunhos 30 diarios. Dito cal, o noso voto vai ser en contra desta moción presentada por todo o exposto. E non teñan dúbida que desde a Xunta de Galicia seguirase a traballar arreo para evitar todas estas situacións. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Tomé. Polo BNG ten a palabra o señor Rivas. Grazas, señor Díaz. Non van vostedes a votar dunha moción partidista nun pleno municipal, porque é unha moción con carácter político para decirnos que este é o problema de que están aínda agardando polo que lles diga o Goberno Central. Bueno, eu creo que, señor Tomé, este tipo de argumentos pouca xustificación teñen, que vostede veña a decirnos aquí que o problema é que estes foron uns incendios provocados cando hai unha neglixencia evidente na xestión do monte galego que está a monte, producto dunha política forestal que fundamentalmente non existe e que, por tanto, o problema xa non é de prevención, sino de planificación de que queremos facer co noso territorio, da boa conta de cales son as súas razóns para xustificar o injustificable, porque di que puxeron vostedes todos os recursos disponibles, pero o problema é que eses recursos eran bastante escasos produto dos recortes desenvolvidos polo Partido Popular para a xestión das brigadas e a maneira en que se contrata o personal para desenvolver estes traballos. Pero, como digo, esta é a cuestión máis inmediata. O problema co que se teñen que atopar diante de situacións como as que temos vivido ao longo das semanas pasadas. Pero o problema de fondo non está no acontecido ao longo destas semanas, senón na maneira en que se chega a esa situación, e esa é unha herdanza de anos e anos de falta de política forestal por parte da Xunta de Galiza, pensando que aquí todos e todas imos a vivir do turismo e de que veñan de fora a comer, cear e dormir bien. Pero o problema é que para comer, cear e dormir ben hai que ter un territorio coidado, hai que ter un territorio planificado, hai que ter un territorio productivo en función dos intereses daqueles que viven nel.
e non de grandes empresas como pode ser ENCE, que condicionan e marcan a política forestal dun goberno como o da Xunta, que pretende impoñer bombas medioambientais como Altri no medio do corazón do noso país, fundamentalmente cos mesmos obxectivos. E isto é o que teñen que mudar, non a maneira en que veñen a dar discursos a plenos municipais ou a parlamentos como o galego, exprimindo ou dando conta de unha serie de argumentos que non teñen ningún tipo de xustificación nin de racionalidade de carácter político, porque, señor Tomé, vostede o que fai aquí non deixa de ser política. Moitas grazas. Bueno, señor Tomé, lamento ter este debate con vostede, pero o certo é verdade que se todo se fixera tan ben, a verdade é que non sería un absoluto fracaso o que sucedeu, non? Porque a verdade é que lle vou lembrar algúns datos, non? Houve máis de 120.000 hectáreas queimadas en 2 meses. Hai unha falta absoluta, como quedou patente, na prevención e planificación. Como xa se sabe hoxe, Galicia chegou ao verán sin traballos preventivos, vacantes sin cubrir, brigadas minguadas e distritos sin instruccións claras para facerlle fronte ao lume. E como decía o señor Rivas, vostedes, como grupo político, sempre piden responsabilidades no primeiro momento. Creo que a responsabilidade política é evidente porque a competencia tamén é evidente que lles corresponde a comunidades autónomas. Inda por riba teñen unha lei de incendios bloqueada, anunciada no ano 2021 e 2 anos paralizada. Non hai nin ferramentas, como vostede ben sabe, porque eu quería baixar un pouquiño ese asunto a nivel local, non hai ferramentas ni legais, nin organizativas para prever esa acumulación de biomasa no ámbito público e no privado. O Servicio de Protección contra Incendios está en precario. Hai máis de 200 prazas baleiras, 70 brigadas menos que hai 4 anos. Orzamentos sin executar, como tamén quedou patente, 8,4 millóns de euros destinados á prevención de lumes quedaron sen adxudicar no 2025. O 45% dos montes veciñais teñen actuacións pendientes, sen resposta por parte da Xunta. O territorio quedou sen protexer mentras Galicia estivo a arder durante estas semanas. Polo tanto, miren, eu creo que é evidente que isto hai que tomalo como que un drama que tamén se dixo aquí, non é de hoxe, hai moito tempo que se está producindo. E tal e como lle decía, eu creo que non se debería de facer política cando hai a emerxencia, pero tampouco se pode permitir que ninguén asuma responsabilidade cando xa non hai. Señor Tomé, vostede é o responsable local do ramo. Sabe, porque eu seino, soubeno cando era alcalde, que hai que tomar medidas, que moitas lle corresponden á Xunta de Galicia, que hai que reclamar milloras, tamén aquí en Ferrol. Tamén aquí en Ferrol, porque o tema foi grave en Galicia, pero tamén aquí en Ferrol. E unha última cuestión. Eu creo que ese asunto de que ás veces se fala, de que a actuación inestimable dos veciños, é unha actuación desesperada dos veciños por defender as súas casas. Solo os servicios públicos, é dicir, nós, como institución, a Xunta de Galicia ou o Goberno Central, só nós somos quen de garantir que a situación non se volva a repetir e, polo tanto, algo teremos que facer. Mais nada, moitas grazas. Pois moitas gracias, señor Mato. Como iba a dicir, adiantouselle o turno o señor Suárez, pero o meu micro, se non xa tomou a palabra, pasamos o turno ao señor Suárez. Non pasa nada, non hai problema. Non iba a intervir, pero agora xa que teño a palabra, pois direi algo. Bueno, primeiro, creo que hai unha cuestión que, máis alá do que ten escrito o señor Tomé, que está moi ben, moi bonito, hai vacantes de bombeiros forestais, moitas vacantes, falamos de decenas de persoas que non foron cubertas por a Xunta de Galicia. Eso é algo que está
contrastado, publicado e ratificado polos medios de comunicación da súa órbita política. Tamén, ademais diso, hai maquinaria, camións motobombas que non poderon ser utilizados porque non había persoal disponible para utilizalos. Tamén é un feito obxectivo que foi publicado en todos os medios de comunicación galegos. E logo, baixando a nivel local, pois, a xestión dos Corpo de Bombeiros municipal pois deixa moito que desexar. Creo que ata o ano en que vostedes tomaron posesión do goberno local se leva con satisfacción por Ferrol e polos concellos limítrofes un convenio polo que os bombeiros de Ferrol pois, acudían a extinguir os lumes en territorio de Fene, en Cedeira, en Narón, en moitos... Bueno, Narón se foi no mandato anterior do Rei Varela cando se deixou de prestar o servizo. E creo que vostedes liquidaron ese servizo por cuestións económicas. Por lo tanto, creemos que a súa prioridade non está en garantir uns servizos de seguridade óptimos, prefiren pois, outros proxectos máis personalistas. Nada máis, grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Tomé, ten vostede a palabra. Home, que hai que seguir mellorando, pois claro que hai que seguir mellorando. Pero eu me pregunto que medios podía haber cando hai unha media de 30 incendios diarios, 670 durante un mes. Claro que hai que seguir mellorando, pero xa digo, o movimento que fixo a Xunta de Galicia é o esforzo que fixo a Xunta de Galicia, xa digo, se incrementaron os orzamentos desde o ano 2017, se incrementaron en 200 millóns de euros, 50 millóns para a prevención, para o personal, pero que hai que seguir mellorando, claro que hai que seguir mellorando. Turno de peche, señor Rivas. Grazas, señor Rei. Pois, señor Tomé, que máis se podía facer? Pois mire, en primeiro lugar, facer que as brigadas sexan profesionais, que sean traballadores e traballadores profesionais, non contratadas de maneira eventual como leva facendo durante décadas o Partido Popular. Que máis se podía facer? Pois mire, limpar as faixas secundarias de biomasa que existen a día de hoxe nunha cidade como a nosa nun estado lamentable, non só as privadas, sino tamén aquelas que pertencen a administracións públicas como o Concello de Ferrol, algo polo cal lle temos preguntado en reiteradas ocasións nas comisións informativas e dentro do cal ainda non temos ningún tipo de resposta diante dos incumprimentos que existen e que podemos ver todos e todas cada vez que podemos dar un paseo pola zona rural da nosa cidade. E xa para a nota sería o feito de que mudasen vostedes a súa política forestal e de que pensasen que o Monte Galego pode ser un territorio de riqueza, un territorio productivo e que poida xestionarse en función dos intereses da xente que vive ali, non das empresas como Ence, como Altri ou como tantas outras que son asquelas sobre as cales vostedes toman as decisións e defenden os intereses. Ese é o máis que se podía facer e que agora mesmo preguntaba. Moitísimas grazas. Moitas grazas. Procedemos a votos a favor. En contra. Moción queda rexeitada por 12 votos en contra e 11 a favor. Seguinte moción, moción do Grupo Municipal Socialista solicitando a renovación da Cátedra de Arqueoloxía e ampliación de medios e recursos económicos. Para a defensa da moción ten a palabra a señora Martínez Montero. Sí, grazas. Bueno, pois unha vez máis traemos a este pleno unha moción, neste caso, relativa á Cátedra de Arqueoloxía e Educación Patrimonial do Concello de Ferrol. En este caso, ademais, facémolo coincidindo co cumprimento do 4º aniversario da asignatura desta cátedra polo entón alcalde, o meu compañeiro Ángel Mato, e o entón tamén reitor da Universidade da Coruña e actual subdelegado do Goberno, Julio Abalde. Non?
Polo tanto, chegamos este ano xa ao remate desta cátedra, deste convenio, que consideramos que marcou o inicio dunha colaboración tremendamente positiva e beneficiosa para as dúas partes, para o campus de Ferrol e para o Concello, sobre todo, o máis importante para a sociedade ferrolá. Nestes 4 anos, tal e como explicamos na exposición de motivos, a cátedra tense convertido en exemplo e referente en diferentes eidos, formativo, educativo, rehabilitador e de difusión, coa apertura dun aula de educación arqueolóxica, o que chamamos arqueódromo, polo que teñen pasado máis dun milleiro de escolares da nosa comarca entre 10 e 12 anos dende a súa apertura, a organización de diversas charlas de prestixio sobre arqueoloxía e varias exposicións, e logo que, bueno, que se tense considerado como a xoia da coroa, non? Que sería a creación dunha escola de arqueoloxía para a recuperación do noso patrimonio arqueolóxico municipal que ten, bueno, pois no Castro de Esmelle, bueno, pois o seu exemplo principal, non? Tamén hoxe mirando, buscando no blog da cátedra, coincide co mesmo día 22, que foi o día que se asinou esa cátedra, pois tamén comenzaban os traballos de rehabilitación dunha pequena parte destes restos, non? Polo tanto, pensamos que o impulso ao campus local é evidente e o impacto das accións e medidas impulsadas nestes anos na cidadanía tamén, non? Por tanto, non só consideramos fundamental manter esta colaboración, senón que creemos que hai que dar un paso máis e incrementalo, non? Pensamos, e así o temos manifestado en diferentes comisións, que as achegas tense convertido en insuficientes cando se asinou. Así se acordou coa universidade, porque non teñamos tampouco, non sabíamos que ia a pasar con esas excavacións, non sabíamos como iba a funcionar o arqueódromo, e, bueno, por sorte, tense convertido nun auténtico éxito, e, por tanto, xa digo, consideramos fundamental ese incremento dos fondos. E o que nos ten levado a presentar esta moción é precisamente esa inquedanza que temos, non porque se vaya manter a cátedra, que sabemos, así ademais non lo confirmou a concelleira da área, de que sí se iba manter, pero tamén se nos dixo que non se pensaba incrementar esa contía, non? Como xa dixen, non vou repetir, hai unha serie de exemplos magníficos que evidencian que esta achega que é importante e que no seu día creo que foi, polo menos para comenzar, foi suficiente, agora mesmo non o é. E, por tanto, entre outras cuestións, nos o que pedimos é, por unha banda, pois poder incrementar esa contía, esa axuda, e liderar pois que a colaboración que xa sei que se acadou este ano coa Xunta de Galicia cunha chega de 25.000 euros, que está moi ben, pero bueno, para unha institución da dimensión da Xunta, creo que coincidimos todas e todos que é moi pouco, e que ademais non temos ningún garante de que se vai a manter, pois xa digo que o Goberno lidere, pilote esas conversas e que se pode chegar a acordos coa Xunta de Galicia, coa Deputación Provincial tamén, por suposto, e co resto de institucións e administracións públicas, para que todas estas accións tremendamente positivas para a nosa cidade podan manterse, non só manterse, senón incrementarse. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Señor Suárez. Moitas grazas, moi brevemente, imos apoiar, vou apoiar a moción que se presenta. Dende logo, todo o que sexa respaldar o protección e difusión do noso patrimonio inmaterial, como o caso da Constitución do Consello da Memoria, ou material, como neste caso esta cátedra de arqueoloxía, merece o noso respeto, moito máis alá desas paranoias cósmicas como Ferrol Patrimonio da Humanidade, que nunca vai acontecer. Creo que debemos centrarnos no palpable, no tangible, e no que podemos observar e cultivar. Nada máis, e grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señora López. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, non me vou estender tampouco moito neste punto. Creo que a moción explícase moi ben.
a situación da cátedra ten que continuar para que Ferrol e para que Esmelle recupere a súa historia e podamos así pois aprofundar máis na construcción desa nosa cidade e dos seus arredores, non? Como ferrolán, creo que todos temos interese comprobar que como todos os anos esas xornadas de visita aumentan e teñen unha grande afluencia e creo que ata se este ano houbera máis días, máis xente que iba a visitarlo, non? Así que, bueno, é importante que Ferrol queira seguir coñecendo a súa historia, os seus vestixios, e para continuar esa labor o que é importante é que este Concello e o resto de entidades poida facer maior aportación, non? É por iso que, bueno, apostar por esta cátedra é apostar por darlle máis amplitude, tanto económicamente como solicitar esas axudas que necesite. E nada, a posibilidade de ter un destino tamén moi educativo e enriquecedor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López. Polo Grupo de Goberno ten a palabra a concelleira de Patrimonio Histórico. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Boa noite a todos e todas. Bico grande para Nerea e os meus mellores desexos para unha pronta recuperación. Ben, pois hoxe debatimos sobre esta cátedra de Arqueoloxía e de Educación Patrimonial, posta en marcha, como xa se dixo, no ano 22, pois gracias a ese convenio entre o Concello de Ferrol e a Universidade da Coruña. Un proxecto pois que naceu cunha visión clara de investigar, de protexer e de difundir o patrimonio arqueolóxico da nosa cidade, concretamente o de Esmelle. Quero deixar ben claro, dende o inicio, o noso compromiso e o deste goberno coa universidade e coa cátedra, e co seu director tamén, que é inquebrantable. Así que a continuidade desta cátedra, como ben saben, porque xa o adiantei en comisión, está plenamente garantida. Como xa se dixo aquí tamén, asinouse un convenio de 4 anos cunha aportación municipal de 24.000 euros anuais que este grupo municipal apoiou no seu día. Este convenio chega agora ao seu fin, pero xa está acordado dende fai tempo coa universidade por outros 4 anos en idénticas condicións e que non hai ningún problema. Polo tanto, o futuro da cátedra que non se cuestiona porque está completamente asegurado. Ademais, gracias a esta colaboración e como indica o texto da moción, pois puxose en marcha esta aula de educación arqueolóxica no Centro Cultural Torrente Ballester cun gran éxito entre o público escolar, xa que a gran demanda de visitas pois segue a medrar, o que demostra ese gran interese educativo e social do proxecto. En canto aos materiais extraídos da primeira e da segunda campañas de excavación no Castro de Esmelle permanecen efectivamente depositados nas instalacións do Museo Arqueolóxico da Coruña. No caso dos materiais achados durante esta última campaña, a deste pasado mes de xullo do 25, permanecen aínda en poder do equipo investigador coordinado polos directores da excavación. Quero informalos, porque a verdade é que parece que non se enteran de nada, de que tras a fase de excavación dun sitio arqueolóxico éntrase na fase de análise e interpretación dos datos recollidos. En esa mesma fase en a que se atopa o propio equipo de traballo que posteriormente darase a coñecer ese traballo realizado e os materiais achados a través dunha exposición, o igual que en campañas anteriores, e unha vez rematado o período de interpretación e estudio destos restos. Non poden ser aloxados aquí precisamente mentras non contemos cun centro museístico autorizado pola Dirección Xeral de Patrimonio para custodiar esas pezas no Torrente Ballester nin ningún noutro centro municipal da nosa cidade. Respecto á zona de Tralocastro, quero lembrar que por terceiro ano consecutivo realizáronse os traballos de excavación. Sin problema, contratouse unha empresa especializada en limpeza e tala de árbores dado o gran porte dos mesmos e este mesmo verán foi o persoal de limpeza municipal o que deixou todo listo para poder empezar os traballos o pasado 14 de xullo. Quero dicir con todo isto que a zona sempre estuvo preparada para os traballos.
E noutro punto que se nos pide tamén nesta moción, máis colaboración económica de outras administracións. Pero isto é que xa me parece de broma. Porque grazas á Xunta de Galicia, dende esta mesma semana, como ben sabe, se están desenvolvendo uns novos traballos de consolidación e restauración cunha aportación de nada máis e nada menos de 25.000 euros. Repito para quen non o saiba, nada máis e nada menos que 25.000 euros. A primeira vez que se presenta e que se lle plantexa este proxecto á Xunta, o que demostra que un xesto, este xesto o apoio firme a esta cidade e a este proxecto en concreto. Por iso quero decir, xa remato, que lonxe de ser unha pequena colaboración económica de outras administracións, duplicáronse os fondos disponibles en menos dun ano. Se iso lles parece pouca cousa, están faltando á verdade. Ou é que dende que se foi vostede, señora Martínez, a Madrid, pois non se entera de moito, a verdade, como ao seu voceiro permanentemente ausente. Pero, señora Martínez, entre viaxe á capital, podería terse informado de como está esta situación. Polo tanto, o que aquí se nos plantexa non ten ningún sentido nin coherencia coa realidade. O convenio está prorrogado e acordado ca universidade. A limpeza da zona garantida cada campaña. Xa remato. E contamos con máis fondos que nunca, alcanzando máis do doble neste último ano. O único que hai detrás desta moción é o intento de buscar o seu minuto de gloria, que neste pleno non o consigue, e o único que fai, permítame, é o ridículo. Nós, en cambio, preferimos traballar con feitos e con resultados. Por todo isto, imos votar en contra desta moción. Nada máis e moitas gracias. Turno agora do grupo propoñente, señora Martínez. Que joder, sí. Sí, gracias. Bueno, pois a verdade é que non entendo moi ben ese ton tan maleducado, sendo sincera e clara, e que faga vostede do seu grupo unha alusión a que eu traballo en Madrid cando o alcalde está os mesmos días que a min na capital e o alcalde usou unha concelleira rasa do grupo da oposición, pois creo que non é precisamente o mellor exemplo, pero bueno, vostede saberá. En todo caso, vou o que vou. Vostede di que eu, que non nos enteramos. Bueno, eu non son arqueóloga, creo que vostede tampouco, porque aparte está lendo, supoño que porque o escribiu alguén ou vostede foi repasado e, por tanto, sabe como van estes procesos. Pero sí que sei o que escribín. E o que escribín non ten nada co que vostede está dicindo, ou dende logo non entende o que este grupo quere dicir. Estamos falando duns restos que obviamente se teñen que analizar, que logo se presentan como ano pasado, que se presentaron en Esmella, se non recordo mal, e logo forman parte dunha exposición que non o que pedimos é que este en Ferrol, punto. Non sei o que vostede di de se eu, se ridículo, se non sei que, é o que pedimos. Os puntos están clarísimos. Se vostede considera que 25.000 euros para a Xunta de Galicia é nada máis e nada menos, non sei, pois dende logo temos unha forma de ver as cousas radicalmente diferentes. Que lle parece suficientemente 4.000 euros? Pois mire, se lee o blog, fala duns traballos que se están iniciando, pero que se contaran con máis medios, poderían facer máis e podería ampliarse moito máis. Entón, creo que non estou falando eu por interese propio. E xa para rematar, lembrolle que o seu grupo non apoiou a cátedra. Se abstivo. Gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Señora López. Señora García Fraga. Gracias, señor alcalde. Esa cátedra defendín eu mesmo desde esta bancada no ano 22, dende a oposición, e apoyámola, senón convido a que vaya a revisar as actas. Señor alcalde, tan só quero reiterar algo moi sinxelo, por si non o entendeu. Esta cátedra de arqueoloxía está garantida co convenio coa universidade renovado en esas mesmas condicións co respaldo firme deste goberno. Gustaríame, de verdade, saber se vostede falou coa universidade antes de presentar esta moción. Vostede creo que o que pretende é romper a boa relación que hai entre a universidade e o Concello. Iso é o que pretenden. Ou queren facer novamente
co que fixeron co EI3. Podo lle asegurar que nós sí que falamos coa universidade e vostedes non. Así lles vai. A aula educativa no Torrente segue crecendo en demanda dun xeito abraiante. A excavación continúa cada ano, coa zona sempre preparada e por primeira vez a Xunta de Galicia aporta 25.000 euros a este proxecto, o que supón duplicar en menos dun ano os fondos destinados a estes traballos. Anímoa a que soliciten vostedes colaboración á Diputación Provincial, que é a administración que falta por colaborar, porque a Xunta xa está aportando unha cantidade importante neste primeiro ano que se lle plantexa o proxecto. Polo tanto, todo o que comentan queda sin fundamento, pero o compromiso deste goberno é firme e claro. Novamente, coméntolles e aviso que o noso voto será en contra desta moción que só busca xenerar ruído onde o que hai son resultados e traballo serio entre o Concello de Ferrol e a Universidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora García Fragas. Señora Martínez, turno de peche. Sí, moi ben. Pois sigo sen comprender ese ton, entón que non penso respostar a cuestións que me parecen que calquera persoa que poida ler a moción e que creo que pode sacar unhas conclusións completamente diferentes. Se a vostedes se lle molesta o que se di, o que se pica a llos come, non? Señora Sanjurjo, que a dos refráns, o que se pica a llos come. Está ben, non? Bueno, pois para pechar, simplemente, bueno, pois dicir que para nós, que como xa temos manifestado en diferentes ocasións, esta cátedra de arqueoloxía, bueno, pois constitúe unha ferramenta de colaboración importante coa universidade que ademais ten efecto transversais moi claros en sectores como pode ser o cultural, o turístico, o educativo e, por suposto, tamén o económico na nosa cidade. Bueno, estas razóns, xunto coa innegable aposta pola recuperación do noso patrimonio, neste caso o arqueolóxico, levaron a este grupo municipal, entón no goberno, a asinar o convenio. Son as mesmas razóns as que nos levan agora tamén a velar polo seu mantemento e consolidación. Lamentamos moito que non vai a sair adiante co voto en contra, pero seguiremos pedindo, solicitando por moito que lle moleste a señora Fraga. Moitas gracias. Moitas grazas. Votamos a moción. Votos a favor. En contra. Moción queda rexeitada por 13 votos en contra e 9 a favor. Pasamos á seguinte moción do Grupo de Ferrol en Común para a eliminación do peche ao antigo campo anexo e arranxo dos dous campos de erva artificial da Malata. Para a defensa da moción, sen ninguna dúbida, ten a palabra o señor Suárez. Moitas grazas. Bueno, son as 11 da noite pasadas, temos todos cara de cansados, algúns teñen que viaxar a Oleiros, Coruña, en Narón algún, incluso. Entón vou ser moi breve. Esta moción xa foi levada esta cuestión á comisión, verdadeiramente é algo que leva moitos anos arrastrándose. A discusión agora, quen é titular deses campos, creo que xa carece de sentido, son campos de titularidade municipal, e a imaxe que percibimos cando pasamos por ali, a verdade é que é lamentable. Das obras do saneamento do río Sardiña fixose un recheo nese campo anexo, quedou aí o recheo e o peche está en estado lamentable. Os campos de fútbol 7 de erva artificial están tamén nun estado calamitoso, entran nenos a xogar, están correndo un grave risco polo tema de salubridade, non hai porterías, está todo cheo de lixo, non hai mantemento, non hai nin tan sequera limpeza, e o único que pedimos esta moción é que o Concello se faga cargo, pero máis alá de discutir de titularidades quen é o responsable, pois que se determina unha actuación. Agora a concelleira señora García Olivares, García, sí, non? García, dixo que había 18 millóns de euros para o deporte ferrolá, pois aquí non debeu caer nin a pedrea, porque non hai nin proxecto, nin se ve que vai haber ningunha actuación. Por tanto, bueno, o que pedimos é moi simple, que o campo anexo pase a formar parte do conxunto do Parque da Malata, que os campos de erva artificial pois teñan unha reforma, remodelación e pasen a ser xestionados por a FAFE,
e que eso se faga en breve prazo. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Montero. Grazas, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Quería comenzar tamén lembrando a compañeira de corporación Nerea e desexarlle unha pronta recuperación. E quería tamén perder un pouco de tempo en lembrar a Miguel, un compañeiro de traballo que hoxe perdeu o máis importante que ten un pai e unha nai, o seu fillo. Un neno de 16 anos que perdeu a súa vida nun accidente. Quero amosar a solidaridade e condolencias de todos e todos os traballadores de Electroraima e amosar a disponibilidade de toda a plantilla para o que necesiten. Seguindo coa moción, creo que todos e todos temos claro a malo estado no que están o campo de adestramento e máis os campos de herba artificial, como dice o señor Suárez, dá vergoña velo, é probable que se poida magoar calquera crianza que queira entrar neles a xogar. Creemos que de todas formas, inda que o señor Suárez está claro, creo que o mellor sería que un informe xurídico e técnico diga de quen é responsabilidade o estado de estar aos campos así nese estado. É verdade que en todos os convenios que houbo, este en vigor ou non, e os que houbo anteriormente, sempre fai responsable do seu mantemento, incluso da parcela ao que se lle deixaba o campo, que sempre era o Racing de Ferrol. Por exemplo, incluso no convenio se estuvera en vigor, xa dice que quedan excluídas desta concesión o resto de instalacións de que dispón o complexo deportivo, recódromo, piscina municipal, baixos colindantes, lago a tal, pero non fala de que queden excluídos o resto da parcela, co cal o Racing de Ferrol podería ter unha responsabilidade. E nada, pouco máis que engadir, non solo pedirle ao señor Suárez, se posible, porque nos creemos que no punto 2 o de integrar o campo de adestramento na zona verde parecenos ben, un gasto ademais moi asequível para o Concello. O punto 3 de recuperar os campos de fútbol tamén nos parece ben, se hai demanda. O punto 4 sí que creemos que debería de ter que a mellor opción é a xestión directa por parte do Concello e que os campos sean xestionados polo seu dono, que é o Concello. Nos no deporte tamén apostamos pola xestión directa sempre en todas as cousas. Entón, lle propoñeríamos ao señor Suárez, se posible, que se poda engadir no primeiro punto, porque o Pleno de Ferrol insta o Concello de Ferrol a asumir as súas responsabilidades e reclamar as responsabilidades de terceiros en caso de telas, queda prácticamente o mismo, pero que se asuma se alguén ten outra responsabilidade. E despois no punto da FAFE, nos o que poñeríamos é xestionar directamente desde o Concello os campos de fútbol 7 e abrir un diálogo con a FAFE de forma que poida ser utilizado pola maior cantidade de persoas, tal e tumba, pero non eliminar o de xestión directa, poder contemplar tamén a posibilidade de ter xestión directa. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero. Señor Mato. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, pois retomando o debate deportivo desta noite, non? Lembro perfectamente como bramaban dende a oposición, seguramente con razón polo estado das instalacións deportivas no anterior mandato, algo que calquera grupo da oposición responsable ten que facer. E, polo tanto, miren, eu non son moito de bramar, pero si de reclamar e reivindicar, non? Antes falouse deses nenos e nenas que de ben cativiños poden practicar o fútbol con carácter xeral, na rúa, nas instalacións deportivas. Este é un claro exemplo da súa deixadez como goberno, porque máis aló dese grandioso proxecto do que estaban a falar sempre, que ten máis que ver con titulares de periódicos, infografías, etc., vídeos de todo tipo, pois a realidade é a que as instalacións deportivas nestes 2 anos e medio non tiveron ningunha mellora, absolutamente ningunha. Podemos seguir esperando ou empregar esa tan manida a cidade do deporte que eu lembro xa, como mínimo, hai 2 edicións dos premios do deporte ferrolán.
E, polo tanto, agora o que lles estamos a reclamar é que se poñan a traballar, porque efectivamente unha boa parte deses cartos que vostedes querían destiñar ao ICIO do Racing de Ferrol poderían terse empregado, por exemplo, en mellorar eses campos de fútbol, poñerlo a disposición da cidadanía con carácter público e sen ser privativos. Por poñer algún exemplo. Lembren vostedes que teñen centros educativos nos que, segundo se ten discutido moitísimo neste pleno, non fixeron absolutamente nada, ou se o fan, están a facer co curso en marcha, non? Por lo tanto, eso, el Dream Team de los gobiernos, con 4 orzamentos cada 4 anos, parece que no referido ao deporte máis ben pouco ou nada. E lembrolles, por poñer algúns exemplos, o Pabellón de Esteiro, o Gómez Nolla, a Cidade do Deporte, etc. Nada máis, simplemente decirlles que gobernar é resolver problemas que hai, facer dos espacios públicos un ben para todos, non tanto pois resolver a papeleta de entidades privadas. Eso fomenta o deporte base. Fomenta o deporte base dispor de instalacións deportivas en bo estado. En algún momento poderemos volver a falar das pistas de tenis do Grupo Bazán, poderemos volver a falar de como se atopan as pistas de pádel, poderemos volver a falar de tantas e tantas cuestións ou de como está Fimo. Está moito mellor que hai 4 anos, non me cabe ningunha dúbida. Xa lles dixen que o metaverso é unha realidade paralela que, bueno, aquí en Ferrol se cadra, poderíamos chamarlle ximélico digital, esa cidade na que viven vostedes, na que seguramente, esa cidade do deporte na que poderán disfrutar pois todos os nenos e nenas desta cidade sin ningún tipo de problema. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato, señora concelleira de Urbanismo e Infraestructuras. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, este goberno quere deixar moi claro que o noso compromiso co deporte de Ferrol é incuestionable. Proba diso é que estamos a executar a maior inversión en instalacións deportivas dos últimos anos, 18 millóns de euros destinados a mellorar e modernizar os equipamentos que usan a diario os nosos clubs e veciños. No estadio da Malata, desde que chegamos ao goberno, investimos xa máis de 4.600.000 euros, 589.000 euros en obras de emerxencia para garantir a seguridade cando o Racing ascendeu a segunda división, 1.500.000 na renovación da iluminación do terreno do xogo, e actualmente temos en licitación a sustitución da cuberta e urbanización exterior do estadio por un importe de 2.550.000 euros. A estes proxectos súmanse a zona de Fimo, que se encontra xa pendente de adjudicación, a zona polideportiva da Malata, na que se inclúen as pistas de tenis, atletismo, rugby, pistas de pádel, a cidade náutica, os campos de Caranza, que finalmente van ser financiados pola Xunta de Galicia e o Concello de Ferrol, e os campos da Gándara. En definitiva, o que vostedes non fixeron nos últimos 8 anos, estamos facéndolo nós nun só mandato. Que investimentos fixeron vostedes nos últimos 4 anos en materia de deporte? Non sei. Polo tanto, actualmente este goberno está a buscar, por un lado, os fondos e a fórmula necesaria para destinar estes espazos a outros usos que realmente dean servizo á cidade e integralos dentro do proxecto global da cidade do deporte. Este goberno non se queda en mocións nin declaracións de intencións, actúa, inviste e resolve problemas, e así seguirá sendo na política deportiva de Ferrol. E, por certo, señor Suárez, o recheo non foi coas obras do Río da Sardiña. Señor Mato, o ano que vene se falamos de todas estas obras. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Me equivoqué, perdón. No Río da Sardiña era o recheo das obras do campo. Bueno, todo moi bonito, ese folleto propagandístico dos 18 millóns que xa vimos nos medios todos estes meses, semanalmente se nos anuncia a roda de prensa, ainda non vimos nin o primeiro a excavadora en ningún sitio,
pero do que estamos a falar é de algo moi concreto e puntual que está fora dese proxecto da Cidade do Deporte, que son o campo anexo e os campos de herba sintética que están pegados ao Estadio da Malata. Para eso non hai ningún tipo de proxecto, ningún tipo de actuación, e o estado que teñen é lamentable. Nos traemos esta moción non para destruir, senón para construir e que se desenvolva algo para adecentar esa zona que é unha dos principais agora mesmo reclamos turísticos da cidade, porque todas as aficións visitantes que veñen a ver o seu equipo de fútbol pasan por aí, o parking de autocaravanas tamén está tendo unha afluencia notable de visitantes e o que se ve, a verdade é que ten un estado deplorable e deso sí que non se falou na contestación que vostede deu. En canto ás propostas do BNG, aceptamos todas as que fan e, vamos, de bo grado, ademais, nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez, señor Montero. Nada, simplemente breve, se agradecía a señora Olivares que falase algo do que contempla a moción, non? Vostede non resposta nada á moción, vostede sí que parece unha boa técnica en publicidade e vostede leva 5 meses sin levar nada á Comisión de Urbanismo, non dá conta de nada, non nos enteramos de nada, nin quere que nos enteremos. Nada máis e gracias. Moitas grazas, señor Montero, señor Mato. Pois efectivamente, moitas grazas, señora Olivares, pola súa resposta. Ve como falábamos do metaverso, que temos que estar falando hoxe do que vai a suceder no futuro. A eso me refería eu. Ese metaverso do que vostede está a falar, pois é ao que me refería neste intre, pero que estamos falando hoxe, problemas que teñen hoxe. Home, eu podo poñer algúns exemplos. Algúnha obra tamén fixemos no estadio do Racing. Vostede solamente me falou deso. Manuel Mas Díaz, lembra? O pabellón de Esteiro, a piscina do Gómez Noia, lembra? A Casa do Deporte, lembra? Claro, vostede non sabe, non me pudo decir. É que nos non falábamos do metaverso. 18 millóns e 18 meses de execución. Por lo tanto, se cadra, igual é outro goberno o que e outros nenos, os que teñan daqui, bueno, pois 2 aniños máis, os que poden empregar as pistas de tenis, os que poden ir a xogar ao baloncesto, ao pabellón de Fimo, o que poden tal. E, por certo, home, non me fale da Xunta de Galicia, porque, como comprenderá, vostedes que agora están a reclamar un tren, imagínense cantas veces reclamei eu investimentos en materia deportiva en Ferrol. O que pasa é que vostedes confunden. Vostedes confunden. Gobernar non é facerlle o que un lle peta. Gobernar non é cuestionar a cidade de Ferrol para poder facer investimentos deportivos. Gobernar non é decidir, como agora goberno eu, agora poño os cartos eu. Como ben claro lle deixou a vostede, ou deberían de ter visto vostede, co compromiso que ten o goberno de España con esta cidade, pese a que gobernen vostedes. Algo que a Xunta de Galicia non fai nunca, nin faría nunca. Por lo tanto, señora concelleira, a verdade é que por resolver algún dos problemiñas sin agardar a Cidade do Deporte, a Salón Náutico do Partido Popular ou da Xunta de Galicia ou do que vostede queirá, tampouco debería de ser algo tremendamente difícil para este goberno con maioría absoluta e absolutista. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señor Mato. Señora García Olivares. Nada, moi brevemente. Os proxectos hai que facelos, hai que licitalos, hai que adjudicalos e hai que executalos. E, por certo, estamos esperando todavía a Diputación polos campos de fútbol de Caranza. Menos mal que xa saliron a licitación, porque se seguimos esperando, madre mía, madre mía, madre mía. Nada máis. Moitas gracias. Señor Suárez. Bueno, únicamente dicir que espero que redacten, aproben e liciten o proxecto para o que se presentou esta moción. É dicir, que voten a favor e que fagan o traballo para que se elimine esta barreira arquitectónica do campo anexo e que se adecenten os campos de herba artificial. Perdón, podemos facer a votación por puntos? Se lles parece. Hai unha cuestión que nos aceptamos a engádega do BNG, nos
que o explique mellor. Votos a favor do punto 1. Puntos 2, 3 e 4, votos a favor. En contra. 13, xeitados por 13 en contra. Moi tarde. Moi ben. Vamos á última moción. Moción 13ª, moción do Grupo Municipal de Ferrol en Común para a reparación e reapertura inmediata do Camiño de Sarxento e apertura de expediente informativo á xerencia de Emafesa. Moi ben, novamente, señor Suárez. Perdón. Moitas grazas. Bueno, antes de nada, primeiro, sumarme o pésame polo rapaciño que perdeu a vida en Valdoviño. En segundo lugar, darvos as grazas a todos, seguramente que non me Nerea, polos vosos ánimos e que se recupere pronto. Esperemos que o vindeiro pleno este aquí xa con nós. Bueno, esta moción xa tamén foi tratada en comisión varias veces, con respostas difusas, desviando o balón cara a banda en moitas ocasións por un experto no balonpé como é o señor Tomé, pero que a realidade dos feitos é que dende xuño deste ano ese camiño está intransitable. Nos xa o dixemos en varias ocasións que ocorrería se, por exemplo, a rúa Rubalcaba estivese pechada 4 meses. Sería un escándalo e seguramente estaría solucionado polo civil ou polo militar. Que pasa? Que ese camiño une dous barrios da zona rural. Parece que eso non ten tanta prioridade como o centro urbano, onde parece que é o centro do mundo. Pero o certo é verdade que ali viven moitas persoas que están vendo como a súa vida diaria vese interrumpida, non só a nivel cotiá, senón que se hai unha emerxencia en algunha desas vivendas, se non falamos de ambulancias, bombeiros, etc., teñen complicado facer a súa labor. Non é cuestión de ser alarmista, pero o que é certo é que a excusa que se deu en comisión de que unha disputa entre seguros impide o arranxo dunha vía non parece serio para unha administración pública que ten que ser exixente e máis cos medios propios como é Mafesa, que é unha empresa agora mesmo remunicipalizada polo Partido Popular, ou eso se nos dixo no salón de recepcións nun momento determinado. Pero é verdade que a xestión que se está a facer por parte quero entender, da empresa privada é nefasta. Non podemos esperar a solución dun litixio para que unha obra teña lugar e que o Concello ten que tomar unha determinación. Por lo tanto, o que pedimos nesta moción é moi sinxelo, que se contrate de urxencia por necesidades básicas a reparación deste vial e que canto antes se podan conectar os barrios de Santa Marina e Serantes como se viña facendo de costumo. Non me enrollo máis. Moitas grazas, señor Suárez. Vamos con urxencia xa. Señor Montero. Nada, é evidente que unha vía pública non pode estar pechada porque alguén se encapriche en manter neste estado, non? Unha vía pública terá que pecharse en un momento puntual porque aquel incidente ou para facer unha reparación, non estar pechada para non facer nada, non?
É unha vergoña que teña que vir a unha moción como esta ao pleno, e non o digo polo propoñente, o digo polo Partido Popular, porque a vostedes se lle advertiu desto en comisión as suficientes veces como para tomar unha medida, que teña que vir isto ao pleno penoso, non? Porque é unha cousa sinxela, entendemos, de facer, non? Que vostedes miran para outro lado. Vostedes sempre que está en Mafesa compórtanse da mesma forma. Dan as costas á veciñanza e poñense a servicio dos intereses da parte privada de Mafesa. É que, señor Tomé, non se atreve nin a dicir ya en Mafesa que cumpra a ordenanza de normalización lingüística. Vostede ven á comisión, nos dice que se pa seguinte, que se vai cumprir a ordenanza, que lle vai mandar a Mafesa que traiga os escritos en galego, pero chega a seguinte sempre o mismo, non con Emafesa non se atreven nunca a facer nada. É verdade que seguramente tampouco teñe moito interese, non? Porque o presidente de Emafesa, alcalde desta cidade, sempre no Senado vota en contra da lingua dos galegos e galegas, entonces tamén é verdade que moito interese non poñen. Non sei se vai a tardar como na Rúa Nova en arranxar isto 8 meses, 4 metros cuadrados, que tardou 8 meses en arranxar. Non sei se vai facer como na parte traseira do Sofía Casanova, que leva 8 meses e de momento non fixo nada, nin parece que se lle espere. Tamén se comprometeu, por exemplo, con nos en arranxar a limpeza da maleza da Rúa Lousas. Tamén teremos que vir a este pleno para arranxar eso. Home, estamos esperando, entendemos que é unha cousa sinxela de facer, pero que non vamos facer e os veciños non están dispostos a esperarlle tamén 8 meses para limpar iso, non? Non sei se a vostede lle gusta que lle entre a maleza toda polas súas fiestras, pero aos veciños isto creo que non lles gusta nada. Vostede de momento está a dicir un día que sí, outro día que non, que nos vai a aclarar, pero de momento non está dando ningún paso máis, non? Estou a falar de cousas sinxelas, creo, son cousas, podemos entender que hai cousas que tardan 8 meses, que tardan 1 ano ou que tardan 2, pero do que lle estamos a falar aquí ou do que lle está propoñendo nesta moción son cousas sinxelas que non poden tardar 8 meses para empezar a traballar ali, non? Con todo pechado. Como non pode ser de outra forma, nada, o nos anunciar o noso voto que vai ser a favor. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Montero, polo Grupo Socialista. Señora Lamas. Moitas gracias e boa noite, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Antes de nada, por suposto, sumarnos ao pésame da familia do mozo falecido e, por suposto, mandarlle un agarimoso saludo a Nerea. É un exemplo claro de que unha profunda humanidade fai moito ben en política. Lástima que mañá o seu compañeiro non lle poda trasladar a condena unánime deste pleno ao xenocidio de Gaza. Indo xa ao tema, falamos aquí do Camino do Sarxento, pero poderíamos falar de outras moitas cuestións pequenas do común que se demoran en moita explicación neste Concello. Hai case un ano traíamos aquí neste pleno unha moción dun tema tamén moi sinxelo, como era o arranxo da pérgola dos taxis na Praza do Inferniño. Non sei se recorda vostede que xa existiu un proxecto que ademais era un contrato menor, e que non entendemos como pode ser que siga sen xestionarse estas cousas do cotiá. Son xestión moitas veces pequenas, contratos menores. Podemos falar dos mobles que se acumulan recentemente nas nosas rúas, todos os vemos, por meses incluso. O mantemento de infraestructuras vaise a acabar o contrato e aínda non temos prácticamente ninguna novidade de como vai a ser a nova licitación. Está moi ver falar de grandes infraestructuras, pero o mantemento do cotiá, do que perciben os nosos cidadáns, creemos que é moi importante, que merece moita máis atención por parte do noso Concello. Non nos cabe dúbida, a mí pola miña banda non me cabe dúbida, señor Tomé, da súa dedicación. Recordolle tamén a súa belixerancia con estes asuntos cando vostede estaba ao outro lado da barreira, Pero tamén lle digo que isto creo que é froito dunha política que exercen vostedes de suprimir as supervisores e contratar asesores. Neste Concello vivimos algo inaudito, que temos infinidade de contratos que supervisar e se eliminan prazas de supervisores. E que os contratos, ademais de licitalos, o cal é importantísimo, por suposto, a vostede lle quedaron moitos pregos redactados para esa función, tamén hai que supervisalos e hai que estar ao día a día. Entón, claro, evidentemente estas cousas pasan.
Entón, claro, entendemos que a política que vostedes aplican para o mantemento non está recibindo a atención necesaria. Entón, bueno, pues animarles a vostedes a que axilicen nestes asuntos que o mellor non teñen esa venta que das grandes infraestructuras, o mellor non dan pé a unha maravillosa rolda de prensa falando da cidade do deporte ou de tantas outras cousas que, bueno, chaman tanto a atención para vender a prensa, pero que ao final solucionan os problemas dos días do cidadano. Moitas gracias e nada máis pola miña banda. Por suposto, o voto favorable do Partido Socialista. Moitas grazas, señora Lamas. Turno agora do Goberno. Ten a palabra o concelleiro de Medio Ambiente e Servizos. Bueno, pois eu quero empezar porque efectivamente, como ven a moción, nunha comisión se dixo o problema que había, en outra comisión se explicou que prácticamente estaba solucionado, se creía que estaba solucionado, pois non era certo, o que se fixo foi chamar á empresa, tuvemos unha reunión co xerente de Mafesa, os técnicos do Concello, do Urbanismo, e o compromiso era empezar xa a traballar. Cal é a miña sorpresa? Cando hoxe, que se van a presentar a traballar, hai outro conflito co propietario de onde caeu o taluz, que ten unha bodega, pois non deixa pasar os traballadores a facer o muro. E mentre non se faga o muro, pois non se pode facer o que é a estrada. Mañá falaremos cos asesores xurídicos nosos, cos técnicos do urbanismo, a ver que medidas vamos a tomar. Eu estou de acordo na moción, a vamos a apoiar, pero eu quería aclarar algunha cousa ao señor Montero. Señor Montero, mire, usted sacou o tema da calle Nova de Caranza. Eu xo expliquei, era beira a rúa, dun vado, pero hai que seguir un procedimento. Hai que facer unhas notificacións, non aparecía, hai que notificalos no boletín oficial para que se fagan cargo. Se non facemos nosotros a reparación como así foi. Tuvemos que facer a reparación. Na Rúa Lousas, a usted, en unha comisión, se lle levou os expedientes de como estaban, que non se daban notificados algúns e que os había que publicar no boletín oficial do Estado. Usted é conocedor de todo eso. Usted non pode decir que ignoraba estas cousas. Eu xo dixen en moitas comisións. Eu fago as cousas, que hai que ir a un vado, pero hai que seguir un procedimento. Eu non salto a lei. E usted xa lle digo, da Rúa Lousas, yo hai que notificar os propietarios oficialmente. E nosotros non podemos chegar ali e meternos nunha propiedade privada para limpiar un solar ou unha terra ou o que sea. Hai que seguir uns procedimentos e xa lle digo, señor Suárez, mañá me pondré en contacto certamente cos técnicos da casa, cos juristas, a ver que medidas podemos tomar. Xa lle digo, o voto favorable para esta moción é favorable. Moitas grazas, señor Suárez. Bueno, únicamente agradecerlle que recoñeza que a situación non é doada e que require de solucións urxentes. O único que creo que as relacións coa empresa municipal de augas creo que debe ser por un procedimento establecido, porque chamar ao xerente está visto que non dá resultado, tamén o digo por experiencia. Creo que debe establecerse un procedimento escrito para logo depurar responsabilidades en caso de que as haya. Según a chama de teléfono non é suficiente, creo que pois eso, polos mesmos xuristas os que vai consultar mañá, debe consultarlles como deben establecerse as relacións entre Mafesa e o Concello, porque ao final pois parecen eles os que dirixen a Concellería en vez de vostedes neses temas, non? Moitas grazas, señor Montero. Sin ánimo de polémicas, pero, señor Toma, é que claro que hai prazos, pero os prazos teñen o tempo que teñen. Vostede os prazos estira de un a outro, estira sempre o tempo, moito tempo. Entonces, normalmente, mira, no tema da Rúa Lousas, a ver, lle pregunto na primeira comisión, se mandaron as cartas, me dice que sí, lle pregunto na segunda, me dice que non, lle pregunto na terceira, ainda falei con vostede despois, e me dice me vou enterar. Entón non estaría tan claro, quero dicir. E informe non trouxo ningún, nin trouxo a comisión non trouxo nada. Home, lle estou dicindo que hai, non sei que lle estou dicindo. Levaches a comisión, sí. Señor Tomés, está facendo uso da palabra o señor Montero. Señor Tomés, levaches a comisión o historial de todo o expediente que había.
e dos trámites que había que pasar. Non levou que vostede fixera nada. Bueno. Ainda me dixo que se iba a enterar despois, a ver, que se iba a enterar de... o tema. Home, O tema, que bueno, estamos tratando. Estou no tema, home, lle teño que aclarar as cousas. Ainda me dixo despois que se iba a enterar de cal era ben o procedimento para facelo na terceira comisión. E lle dixen, vale, me parece ben, aclaro, pero fágao dunha vez. Entón non sei por que saca este tema. Pero bueno, arranxe o que viñamos da moción, polo menos faga algo. Moitas grazas, señor Montero. Ahora, señora Lamas. A ver. Moi brevemente, señor Tomé, que a resposta mesma a dixo vostede. Iban ir hoxe, e levan meses co camino pechado. Entón, bueno, pois a verdade é que iso xa pois, retrata un pouco a situación. Sorpréndeme a súa belixerancia, porque agora nas contestacións, non hacia mí, evidentemente, pero é que é normal que a oposición lle faga a vostede críticas, porque observamos que non é a debida axilidade. Son críticas que vostede facía e non me podo imaginar as que vostede faría se un camiño estuviera pechado máis de 4 meses cando estaba vostede na oposición. Entón eu creo que hai que asumir estas cousas con certa humildade, entender que todo é mellorable e que en esta cidade si cada vez máis temos un problema de mantemento. Ninguén lle está pedindo, e non me din por aludida, pero ninguén, por suposto, lle está pedindo que se salte vostede a legalidade. Vaya por diante. O Partido Socialista nunca lle solicitará a vostede que se salte a legalidade nen o procedimento vexente. Pero bueno, a veces neste Concello axilizamos cando queremos axilizar. Para poder iniciarse a Liga se iniciou, como ben comentaba a súa compañeira, un procedimento de emerxencia para poder facer as reparacións necesarias para que se pudera empezar a xogar na Liga. Bueno, pois entrar na casa dun cidadán, eu creo que incluso, aínda que non teña a mesma repercusión, eu creo que a importancia pois é evidente. Ou cando hai que aglomerar un camiño rapidamente, aínda que non este todavía tramitado o trámite ou demais. É dicir, eu creo que a esencia da crítica de que se lle fai, señor Tomé, que hai que mellorar neste campo, e lle animo a que o asuma con certa humildade, que tamén entenda que hai un bastante crítica constructiva nas nosas intervencións. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Lamas. Señor concelleiro, non? Pois peche tampouco, queda todo claro. Por lo tanto, podemos votar. Votos a favor. Aprobado por unanimidade a proposta. A moción, perdón. Había unha rogos e preguntas. Tiñamos unha pregunta do Grupo Socialista. Quen formula a pregunta? Señora Martínez, ten a palabra. Sí, bueno, moitas gracias e moi rapidamente. Limítome case a facer a pregunta, non, que despois do cambio de rumbo que ten experimentado o Partido Popular, e sobre todo coa votación a semana pasada dunha proposición non de lei de Vox na que se pedía, entre outras cousas, a eliminación do desarraigo, que xa a miña compañeira puse manifesto a importancia que ten para moita xente migrante no noso país, preguntamos pois que efectos terá este cambio de posición do Partido Popular con respecto á migración e a mobilidade humana nas políticas municipais, especificamente se vai ter algunha consecuencia concreta na elaboración do plan de migración no grupo de traballo que teñen con entidades deste colectivo, ou coa colocación que está pendente a instancias de Ferrol en Común dunha pancarta contra o racismo que foi aprobada en pleno. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Para darlle contestación á súa pregunta, ten a palabra a señora Miramontes. Moitas grazas, señor alcalde. Eu quero trasladarlle a miña compañeira e tamén ao resto dos compañeiros, que poden estar tranquilos, que nos vamos a seguir traballando en pro do colectivo migrante e do resto dos colectivos que hai na cidade, porque, somos unha cidade, un goberno plural, queremos seguir ayudando, escoitando, evidentemente, sempre en pro da pluralidade e conforme a la legalidade vixente. Entón, queden tranquilos que continuaremos traballando, que falta fai. Gracias. Señora Miramontes, rematados os puntos da orde do día, moitas grazas, levantamos a sesión.